Hola, boas noites. Que tal? Que anda por aí? Bueno, antes de nada, quero vos agradecer a todas as persoas que estivestes connosco tanto o día da semifinal como o sábado na final, porque para min encantoume poder estar compartindo con tanta xente todo o que estábamos vivindo ese día e ademais é que batemos todos os récords posibles tanto en Twitch como na tele como na radio, así que mil grazas por acompañarnos, por estar aí. Quero agradecerlle tamén a todos os convidados que estuveron, que casi todos volvemos a estar aquí hoxe, así que grazas tamén, porque sen eles non habría o programa, porque de feito, tamén quero aproveitar para pedir perdón pola miña mala conexión, de verdade que vos prometo que pola tarde todo ia perfectamente, pero xa sabedes que cando se está nunha aglomeración, pois dá igual todo o internet que teñas, eso vai ir mal. Entón, pois que sen os convidados que estaban ese día non habería programa, así que mil grazas. Bueno, nada, hoxe non sei se vais a ir a Evilester ou non, pero o que sei é que hai moito que comentar, así que imos comezando a presentar aquí aos compañeiros. A ver, Carlos, andas por aí? Hola. Hola, que tal? Que tal? Hoxe estou mellor, con respecto a Benidorm. Estás mellor de que? De escenario, de ánimos, de que? De escenario, de ánimos, xa dixeren moitas cousas. Espero que tamén a xente nas casas dixerise, bueno, moitas das cousas que pasaron. Esta noite imos contar novos detalles, algúns un pouco En tristes. exclusiva, sí. Sí, en fin, vai ser unha noite intensa de hoxe tamén, Sí, Sí, imos falar, bueno, de cousas que vivimos nós alí e logo tamén, como sabredes xa moitos, esta tarde Televisión Española fixo públicas os puntos e as votacións que se deron nese Benidorm Fest, nesa final, e, bueno, pois imos falar de todo iso. Imos desglosar todo, pero desglosar non se pode dicir Desglosar en non se galego. pode dicir. Non se pode dicir desglosar nin Non desglose. digas desglosar. No, detallar, ímolo dar detallado todo. Eso. Pois imos meter xa o Rodrigo. Hola. Rodrigo, Olá, que tal? olá, é Tudo bem? Vilster e Doce Carlos e olá a todo o chat. Non Olá, estou olá. Évil, non estou Évil. Estou tranquiliña. E não podes aparecer, Évil, que nós gostamos de ti assim, doce, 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 como se fosses um gelado. Eu xa non me enfado máis. Bueno, quizáis cando empecemos a comentar todo, pois igual xa me sai aí a vena, pero de momento estou tranquila. Bueno, tú que, Rodrigo, que xa Olha, antes digeriches de todo? digeri mais ou menos. Sabes que as tanchugueiras estão no meu coração e eu fiquei triste delas não terem ido até ao fim e irem representar a Espanha na Eurovisão. Mas quero, antes de mais, também pedir desculpa porque eu estava na Serra da Estrela quando fizemos o último direto e a conexão também não estava fantástica. Portanto, desde já desculpa também ao chat e a todas as pessoas que estão connosco. Mas é assim, eu sou um espectador de fora. Ou Sim. seja, eu não sou espanhol e também não sou galego. Portanto, sou uma pessoa que está a ver de fora, tenho um carinho muito grande por toda a Galiza, como vocês já sabem, e eu já estive aí, mostrei o meu carinho e o meu amor, e tenho muita pena das tanchugueiras não terem passado. Mas aquilo que passa cá para fora, e quando eu digo cá para fora, para Portugal e para as pessoas que me rodeiam, é que as tanchugueiras estiveram muito bem e que fizeram um espetáculo incrível. E por isso, a emoção que nós guardamos de tudo o que aconteceu é uma emoção bonita, é uma emoção de fogo. Que grande espetáculo, que grandes Sim. artistas, e por isso muitos, muitos parabéns às tanchugueiras. Foi espetacular aquilo, foi mesmo espetacular o que fizeron. Pois mira, Mesmo. Rodrigo, o que estás dicindo de que, bueno, que tú que o vives desde fora tamén deixa ver que isto non é só un sentimento que tuveramos os galegos, é que de verdade o fenómeno Tanxugueiras pois traspasou as fronteiras e que non é só algo dos galegos, é que é, bueno, pois a nivel mundial, poderíamos dicir. Universal. Eu tive malta de Marte a ligar-me em Marte, os ETs, a ligarem-me em Marte a dizer nós gostamos muito das tanchugueiras também. E van gustar moito en Portugal cando vayan por aí que irán, estou Eso, seguro. as tanxugueiras non van parar, eso témolo claro. Puña aí Sí. un comentario alguén que se lía eso que dixera lume. Lume, lume. Lume. Vou ter cuidado co que digo porque logo Claro, claro. non sabía eu que era tan importante as miñas frases célebres. Bueno, en fin. E tu também ficaste famosa
famosa cá. Tu já eras famosa, tu és famosa também no mundo todo, Esther. Ai, Tu és eu uma pessoa xa... já famosa. Mas a Esther é conhecida como uma pessoa muito doce. E o Evil Esther ficou. Sí. Olha, eu quando voltei às gravações da novela estava tudo. A Esther estava maluca, estava ali em fogo. Tu tens de também pensar fazer uma banda. Eu acho que tu eras boa para estar num palco a tocar guitarra e assim, feita louca. Acho que tu ficavas bem. Tu tens Ves, muito é que, power. oiche, tens que ter cuidado comigo, Rodrigo, que eu se me enfado, ui. Ai, ai, ai. Ai. Bueno, seguimos presentando os nosos convidados. A ver, temos por aquí tamén a Ricardo. Hola, Ricardo, que tal? Hola, ¿qué tal? Olá. Boas Ves en noites, plan hola Evil Rodrigo, ou hola en Carlos. plan 12? Hola Esther. Pois, mira, pensei que iba a estar 12, pero é que ao saber todo o que dixeron do xurado das votacións, estou, Xa, sí. a ver, non Evil, pero así con peniña de decir, ai, que preto tivemos e non puido ser. Pero ao final o que decides vos, as Tansugueiras fixeronno tan ben que cada día que pasa estou aínda máis orgulloso. As visualizacións, despois espero que falemos diso, están sendo espectaculares. Así que, bueno, contento, no fondo contento porque creo que nos divertimos moito e nos viron moitísimas persoas, incluso miña nai ás 2 da mañán me mandou unha mensaxe, dixo, que ben estivestes, eu, pero ella estás experta e estaba vendo o Twitch, así que Hai un cálculo de eso foi máis de genial. 300.000 persoas que viron en algún momento este programa, ben sexa a que través ben. da tele, a través da radio, a través do Twitch, a través do YouTube, porque o YouTube reproduciu o sinal da tele, entón estábamos en 4 plataformas ao mesmo tempo. E aí xa xusto. fixemos historia, compañeiros. Quer É dicir, xusto me vou nunca poñer antes se Evil fixera. nun programa así. Claro. Por isso é que foi um sucesso. As pessoas gostam de te ver on fire. Exacto. Ai, de verdad. Bueno, agora comentaremos todos esos datos. Quen máis anda por aquí? Héctor. Que Hola, tal? boa noite. Eu ainda sigo Benvido. venido. Hola. Eu ainda Así sigo que venido. en espírito. Como estás? Hai que seguir venidor como se merece despois desta semana e seguro que ainda nos dá uns cantos días máis de novas. Sí, ainda temos venidor pa rato. Benidorm, que ainda non sei dicir Benidorm. Benidorm. Oiche, Pois pero unha dame que- igual, porque siguen dicindo tan xungueiras, así que dame igual. Exactamente, Xa dicir de que sí, de que Tan sí. xungueiras en Benidorm. Sí. Teñenos que facer máis, digo, choeus en valenciano para aprender a decir venidor Sí, para a non sei se próxima. vistes que eu coñecín o noso equivalente. Estudamos con Catalán. TikToker valenciano. Cabra Ah, Fixemos feituda, aí, buenísimo. sí, guai, moi guai. Fixemos Facendo unha amigos. colaboración moi chula, sí. Que aparte Sí. funcionou moi ben en redes tamén, así que moi ben. Nada, arrasando. Bueno, quen máis? Gabri, Titi. que tal? Estás O estar muteado. muteado. Oh. Ai, está muteado porque... Igual está Foi o Carlos, co Benidorm foi o Fest Carlos por que detrás depois- tamén, o amigo. Foi embora! Oh, Carlos, tiraste. Fugiu! Ai, bueno, pois imos saudando a Yaiza e agora que se una o Gabri. Yaiza! Hola! Hola. Que pasa con esa Perdona. conexión? Sí, esa Eu ainda- conexión tente pixelada, pero bueno, contanos. A min? Ai, Sí. Sí. Dios, pues, non sei por qué. Bueno, pois nada, pois é o que hai. Eu hoxe traía pendentes edición enfado, pero se non se van ver, pois xa nada. O sea, xa entendo que este é o meu papel, traer pendentes que teñan que ver coa ocasión. Pero non se van ver. Entón, nada, eu traía aquí unha serpe así que vimos todos un pouco Vemos un pouquiño, civilinos. sí. E nada, eu era por iso, porque entendín que este era o meu cometido. Ajá. A ver que está Bueno, Gabri xa. a ver si... Hola, Gabri! A ver si mientras te despixelas, Yaiza. Sí, conseguimos Escoitaseme que ben vaya agora, sí, non? Agora Hombre, sí. Agora Vale. sim, Gabi. Genial, tal? Así que genial. estás aquí na Carla? casa. Pois moi ben, a ver, ben porque o enfado que houve aquel día, o sábado, tornou agora en como un pouco de desilusión, que ainda manteño aí, pero, non sei, con un sorriso, porque vexo que as Tanxugueiras lle vai ir moi ben, e estou bastante contento, aínda que comparto con Ricardo que esas roldas de prensa a 7 non sentou todo ben que debería e que hai moito que comentar ao longo desta noite. Pero ben, cun sorriso Que e non vendo o digan que a as Esther a cousas... min. Sí, que estudamos aí a Que as Yaiza cousas llevo van vendo ben. ya. Vos Sí, tamén sí. ben, non? Polo que vexo. Todo o mundo Sí. mellor que o sábado, verdad? Sempre, Bueno, Sí. sempre hai mellor. moitas anécdotas que contar, porque o que non se viu pola emisión
Dá para falar isto? Espero que falemos. Sí, a verdade Logo vos é que contamos. ás veces había xente que mellor que estuvera calada, pero bueno, en fin. Calma, Evil Ster, calma. Ainda não é hora. Calma. Ai, Rodrigo, eu pensaba que hoxe iba a estar tranquilísima, porque ademais tamén vos quería contar que me vacinei o lunes e estou muertísima. E digo, "Buah, vou estar no directo como a un bebé, así", pero non, xa Tomaste o quê? A segunda ou a terceira? a terceira. Ah, mas estás muito bem para quem levou a terceira. Estuve moi mal, como diría Tiveste? Piñeiro, estaba fodida. Sentoume bastante mal, e teño o sobaco inflamado, e dóime un montón. Pero O bueno, é sobaco? o que hai. Mas cheira mal ou cheira bem? No, cheira ben, pero cheira a anticorpos. Bueno, que? Comezamos a festa ou non? Sí, temos que presentar primeiro a Iago e a un invitado especial que cando vexen os espectadores a quen temos de Ai, invitado... sí. van Bueno, flipar. especiais sodes Eu todos, estou nervoso Sí, com o sí, nosso sí. convidado especial. Bueno, primeiro presentamos a Iago. Que tal, Iago? Moi boas noites. Hola, que tal? Hola, Que tal? Que bela t-shirt e que bela barba. Uau! Sí, bueno, Iago fixose famoso porque fixe unha versión viral, e isto ten moito mérito, da canción de Chanel en galego. E logo xa nos vas explicar os pormenores desta historia. Vale, Correcto. Iago. Bueno, pero Iago por xa era favor, famoso porque tamén é un twitcheiro. Tuicheiro famoso, claro, claro. Fixose ainda máis viral. Mira, pero antes tes que presentar o convidado estrela da noite, Ai, por sí, favor. a ver onde o metemos, porque somos xa moitísimos. Somos moitos. Meto aí no medio como convidado especial. Sí. A ver que se pode facer, veña. Bueno, pois hoxe temos como convidado a unha persoa. Evil non vai ser, iso xa vos lo digo, porque é a persoa máis riquiña deste planeta. Pero vai ter moito que comentar tamén con nós. Que temos con nós ao señor Galloso. Oye, que festa tedes montada agora, porque Esther, Pois. ti máis eu, cando falamos por primeira vez no Twitch, xa casi na prehistoria do Twitch, éramos ti e máis eu, non? Sí. E botámonos Sí, sí. aquí, eu que sei, casi 2 horas, pero ahora tedes un festón aí, Ahora que claro, fixemos amigos. a mí na pantalla do móvil casi nin me cabe xa. Pero tú ves que ben. Galloso. Así temos máis salsa para comentar. Non Sí, estamos sí, sí, sí. Bueno, que Eu contigo xa podemos escoito falar vos- 2 horas, claro, non necesitamos Perdón, máis, pero perdón que vos pise, porque teño un volumen moi baixo, non sei por que razón, Ajá. pero bueno, un tipo que naceu na época dos radiocasetes, a ver, que lle vas pedir, entendes? E claro, ahora coño un casco, entón teño 2 cascos, non me funciona ningún dos dous, o sea, un desastre, entendes? Por tanto, bueno, malamente vos escoito, pero trataremos de entendernos, que seguro que sí. Eso, seguro que sí. Tú, si non, pois páranos e intentamos eso, entendernos mellor. Bueno, como estás, Galloso? Como viviches a final? A ver. Estou moi contento, moi contento, moi contento. En primeiro lugar, darvos unha noticia, que ademais interesa dala pola propia televisión de Galicia, que o próximo venres no lugar teremos as tanxugueiras, non? Era algo que nos xa lle decíamos bueno, gañedes ou non gañedes, que máis ten, non? E, por tanto, a felicidade completa. O próximo venres estarán ali ás 3 e nós estaremos encantados de recibilas. E para nada, con ningún tipo de sentimento de pena nin de mágoa. En definitiva, cando un vai a un concurso, neste caso, pois para seleccionar a canción de Eurovisión, sabe ao que se somete, hai unhas normas establecidas, entre elas, pois, como se vai decidir, que tipo de arbitraxe vai haber para decidir que tipo de canción, todas estas cousas que o que vai ali, pois acepta esas normas polo mero feito de participar. Pois xa está, a norma di que ten que gañar un, pois que gañe un, pois xa está, decidido, es punto e final. Agora, de cara á paixón, á emoción, á ilusión que levantou Tanxugueiras en Galicia, iso é algo absolutamente impagable, que está incluso por riba de estar en Eurovisión, porque vai ter que ver que iba a pasar ali. Bueno, pois pasarían cousas bonitas seguramente tamén, ou non, eu que sei.
Pero xa o que conseguiron Tanxugueiras, con toda a ilusión e toda esa paixón e todo o que crearon na colectividade do povo galego, isto é maravilloso. Nunca pensábamos, é o primeiro que lles vou preguntar, cando estén ali o venres, que supoño que a decisión de ir a Eurovisión debeu ser unha decisión complicada para elas, Supoño que dentro delas mesmas e do seu estado, do seu equipo, non debeu ser algo fácil, porque eu supoño que sabían a donde iban, non? E con isto non estou dicindo nada malo, iban a un festival que ten unha difusión planetaria e que, oye, que é moi complicado, e a aposta que elas facían era unha aposta realmente, bueno, diferente, algo que nunca se vira en Eurovisión, unha gran aposta, e o éxito é incuestionable, porque para Tanxugueiras agora ábrense todas as portas do mundo, e, bueno, pues que vamos a decir? Que estamos absolutamente felices, ¿no? Absolutamente felices. Galloso, o titular da tarde, para ir adiantándolle xa tamén a xente que está véndonos no chat e que nos está vendo agora, o titular da tarde é que xa se fixeron públicos os pormenores das votacións, vale? Sí. E o titular é que en voto popular Tanxugueiras recibiu o 70% dos votos. 71 case, 71% dos votos, e Chanel, que foi a gañadora, menos do 4%. E que houve un membro do xurado que lle deu a Tanxugueiras simplemente 2 puntos. Sí, eu sin entrar en valoracións de suposicións, sin entrar en nada. Eu creo que o sistema que se elexiu para a elección da canción de Eurovisión hai que darlle unha volta. Está moi ben, non? Que o xurado, o voto demoscópico, o voto das redes, pero hai que darlle unha volta. É dicir, hai que... non é... Está ben, é dicir, darlle entrada a xente, pero non pode haber esas diferencias tan enormes, non? Hai algo tuvo que fallar, e non quero pensar en mala fe, non? É dicir, tampouco, en definitiva, pois isto é o que hai e se acabou, non? Non hai entrar en xuicios de valor. Pero hai que darlle unha volta. Isto non está ben. Pero insisto, para min é auga pasada, pasou o que pasou, e para as Tanxugueiras e a súa carreira, isto é un aldabonazo. Se tuveran que pagar esta campaña publicitaria que recibiron Tanxugueiras, iballes costar caro, non? Non, eu creo que conquistaron os corazóns de todos, son maravillosas, fixeron, volvo a repetir, a miña canción aposta en estea, todo, non? Porque é un traballo de equipo importante o que fixeron, e xa está, temos que sentir moi orgullosos, non? E agora que está Rodrigo aí, eu recuperei a fe en Eurovisión, había moitos anos que a perdera xa, non? Pero recuperei a fe en Eurovisión cando gañou Sobral, non? Cando escoitei a canción de Sobral, dixen, Dios mío, que canción, que beleza, non? Como pode ir isto a Eurovisión? Porque eu perder absolutamente a fe no festival. Claro, cando ves aquela interpretación, algo insólito, non? A forma de interpretar de Sobral, a beleza propia da canción que levou Sobral, claro, unha aposta tan radicalmente oposta a todo o que estamos acostumados a ver. Pois xa está. Aquel día recuperei a fe, Por tanto, a mí parece moi ben que Tanxugueiras foran a Eurovisión e que estén agora onde estén. E logo, eu creo que dentro dos medios de comunicación, xa como unha reflexión persoal, como membro que traballa nun medio de comunicación, e que todos debemos de contribuir, non? A baixar un pouco a tensión que se creou ao redor de todo este tema. Sí. Porque esa é a parte que, para min, a parte que as Tanxugueiras, a propia Chanel, a Rigoberta, vamos, teñen que estar moi disgustadas con todo o que se creou ao redor, non? Toda esa violencia verbal, que non podemos confundir expresar sentimentos e libertade de expresión con cousas que escoitamos estes días. Eso non ten nada que ver unha cousa ca outra. E, por tanto, eu creo que nós, os que traballamos en medios de comunicación, debemos de, como unha obriga profesional, tratar de rebaixar esa tensión. Eu todos os días, estes días ando coa factura da luz, verdade? Porque está moi cara, porque escoito a xente o que lle pasa, porque sube todo, porque está moi preocupada. E iso que realmente nos ten que preocupar é tratar de buscar solución. E estas
outras cousas, pois está moi ben, porque forman parte das distraccións que debemos de ter, non, na vida, pero claro, si isto que debe de servir para crear alegría, concordia, ver neste caso mostras de arte, de beleza, diferentes, diversas, maravillosas, isto que debía de servir, pois eso, para alegrarnos e divertirnos, non pode ser para todo o contrario. Esta é a reflexión que se me ocurre así de súpeto, non? Pero, bueno, tampouco me quero poñer trascendente e, ademais, non deixa de ser nada máis que a miña opinión. Bueno, solo quero Bueno, veña, dicir que non quero capitalizar, que eu collo o micrófono non paro. No, eu só quería decir que sabio eres e que eres aquí a calma que ven este directo, porque creo que todos nós en algún momento nos puxamos moi irascibles e ven Galloso en paz e armonía a tranquilizarnos, de verdade, que grande eres. A ver, unha cousa que é normal que cando ti ves unha cousa que ti che parece injusta, que sintas carraxe, que sintas indignación, que te enfades, non sei que. Pero unha vez pasado ese sentimento, hai que acougar. Hai que acougar, poñer as cousas no seu sitio e pensar que estamos falando dun concurso de televisión ou un concurso musical que ten as súas normas e que por estas carambolas... A ver, non xa falamos no seu momento que isto podía pasar. Quero dicir, dadas as normas de que o 50% do voto era do xurado, se o xurado viña revirado, e non había que facer. E viu revirado. Que vas a entrar? Vas a entrar na hora a enxudiciar ti a conciencia dos xurados de... Non, iso hai que deixalo aparte e acabou o conto, non? E a partir deste momento disfrutar do éxito das tanxogueiras que por consecuencia, ademais, é o éxito non solamente delas, que o é, claro, porque elas son as que están ali, as que fan esa aposta con todo o seu equipo, pero pois a música galega quedou, bueno, pois unha vez máis evidenciado, non? Que é unha música, bueno, popular en canto que é unha música que emerxe do pobo común, moi ben elas se encargaron de decir de maneira constante que son herdeiras de toda unha cultura, que as xentes maiores viñeron escribindo sin sabelo, pero que construíron, pois é unha cultura popular musical con unha raigame, con unha forza que se entende en todo o mundo. Porque o éxito das tanxogueiras non é o éxito solamente en Galicia. Estaba descomentando agora como é esa porcentaxe de voto popular, non? Iso está claro que se entendeu en todo o mundo. E porque eu creo que os seres humanos, ademais, diferenciámonos moi pouco, non, uns dos outros. E cando falamos de culturas populares, eu creo que, como son esas culturas que nacen exactamente do pobo, cas súas características diversas en cada lugar do planeta, pero todas están moi cerca do corazón das xentes. E iso chega a calquera lugar. As tanxogueiras van a entender en todo o mundo onde se escoiten. En todo, en Asia, en América do Norte, do Sur, en África, en todos os lugares vais a entender esa música e vai tocar o corazón. Pois sí. Bueno, eu tamén quería recordar que bueno, eso que estamos falando de que todos podemos enfadarnos ou estar tristes ou tal, pero quero recordar a lección que nos deron elas xusto a acabar a final, que cando eu fun falar con elas foron as que dixeron, estábamos contentísimas. E de verdade que estaban contentas do resultado e de todo o que se estaba conseguindo e que para elas non puido ser mellor, así que, pois mira... Sabes que pasa? Que había moitas esperanzas, Galloso, que gañaran o Festival de Eurovisión as tanxogueiras e que o ano que ven se fixese en Santiago de Compostela e que o presentases ti con Esther. Sí, esa foi a gran decepción que le veía eu tamén. Imagínate que no Monte do Gozo aí... Iban por aí un tiro, non? Pois mira, sería un puntazo, Pero podemos armar igualmente un festival con elas, non fai falta Eurovisión. Non, a min eu quedei a miña, digamos, aposta que facía, e volvo a repetir que é a miña opinión, realmente a aposta de Rigoberta a min pareceume tamén moi bonita. A mí a canción gustoume moito, a posta en Estea tamén gustoume moito, e logo as tanxogueiras. O que pasa que, claro, decilo é o isto, non? Sendo galego, además tan implicado dentro da cultura popular musical deste país, desde que vas decir ti, non? Bueno, eu trataba de ser todo o máis objetivo posible. Realmente decía, home, é unha pena, non? Que neste caso Televisión Española, non?
non leve pois algo que rache completamente, non? Con esa imaxe. Non sei, decir que o mellor asustáronse, non? Ou asusta, non? Decir, ter unha representación dunha cultura tan diferente. Vamos a ver, España sempre se identificou no estranxeiro con unha cultura popular musical que todos coñecemos, que é o flamenco. Maravilloso, verdade? Que no que pensa Rodrigo, que a xente identifica con España, non, Rodrigo? Ti cando pensas en España, pensas en flamenco, ou en Portugal, cando pensas en España, pensas en flamenco. Não é bem assim. Isso não foi A bem ver, assim. explica isso. O que aconteceu foi quando eu ouvi aquelas duas senhoras a cantar. Azúcar moreno. Azúcar Moreno. Que, Aquelas dúas señoras. Creo que se Quando eu estrearon ouvi- no Luar, as Azúcar Moreno, non Galloso. Que se actuaron en lugar Azúcar Que Moreno. se estrearon, que unha das primeiras actuacións en televisión que tiveron foi no Luar. Pode ser? Vamos a ver, no lugar número 1 estaban Azúcar Moreno, fíxate. Pues mira. Non era o día de... O sea, non era o día que se presentaban elas, pero estaban empezando, Azúcar Moreno estaba empezando daquela. Pero no programa número 1 de Luar estaba Azúcar Moreno xunto con Ana Quiro, entre outros. E tamén representación portuguesa, Cantares do Miño, que tamén estaban aquel día. Sim, os Cantares do Minho. Sí. Uau! Ahora xa un grupo desaparecido, pero estaban. Uau, Bueno, uau. pues Rodrigo viu as Azúcar Moreno e dixo que para España, que estaba ben. Não, mas para, cara. A ver, deixa falar o Rodrigo, deixa-o Vou falar. explicar. Não foi, ou seja, para aquilo que eu tinha ouvido e as Açúcar Moreno foram as segundas, acho eu, que eu ouvi cantar. Entre os primeiros e os segundos, o que eu achei foi elas representavam melhor a cultura espanhola do que os primeiros que cantaram. Mas para mim não é que a Espanha é só flamenco, claro que não. Aliás, quando foi a final, o que eu vos disse foi, também gostei muito da Chanel e gostei, pronto, as Tanchugueiras era o top número 1 e gostei muito também do Raiden, que não tem o flamenco na música. Portanto, para mim, entre os que cantaram primeiro, que eu ouvi, as Açúcar Moreno tinham mais o sangue de Espanha, e lá está, numa Eurovisão, e daí puxando para as Tanchugueiras, eu acho que na Eurovisão nós temos que mostrar algo que vem do país. E as Tanchugueiras mostravam muito, não só do país, como mostravam da Galiza especificamente, que é uma coisa que o mundo não conhece. Claro, E seria espera, a pregunta perfeito é, conhecerem. a gañadora do Benidorm Fest ten ese estilo que representa a España? Esa é a pregunta Não. que eu fago. Não Claro. tem, imagina, a música é gira, ela dança bem, o espetáculo em si está muito bonito, mas Sim. para representar Espanha, e neste caso representar uma parte específica de Espanha, que é a Galiza, que muita gente no mundo não sabe diferenciar as várias partes de Espanha, acha que Espanha é tudo a mesma coisa, acho que deviam ter ido as Tanchugueiras nesse sentido, para mostrar ao mundo o que é a Galiza e que Espanha não é só Espanha. Espanha é Claro. um conjunto Sim. de coisas diferentes. Héctor Pronto. non concorda moito que puxo caras raras. No, é dicir, España ten diferentes culturas. Ao final tamén o tema da visión que ten a xente de fora do que reflicte a cultura é moi interesante tamén. É dicir, moita xente que reaccionou nos vídeos que hai en YouTube de xente cando se publicaron as cancións do Benidorm Fest reaccionou igual da mesmo xeito que Rodrigo, é dicir, vinculábase cadra máis unha canción latina ou con bases máis latinas ao que España o que se escoita máis en España ou unha música tipo reggaetón ou algo máis latino, é dicir, que a que se ven asociando habitualmente ao que se escoita por España, que casualmente España a Eurovisión nunca levaba cancións dese estilo, é dicir, sempre levaba outro tipo de cancións. Ese tipo de cancións veñen dun Chipre ou veñen dun Grecia ou veñen dun Malta ou veñen de outros países que son máis mediterráneos. Entón, é un pouco... É dicir, eu non estou disgustado coa escolla, a escolla pareceme boa a nivel de espectáculo, que é un programa de televisión, é dicir, se nos atinximos a criterios específicos de espectáculo, ao final dá baile, dá boa posta en escena, dá música, é dicir, se te metes, se sacas un pouco todo o barullo e non te paras a facer un traballo de fin de máster sobre o que significa unha canción, se é feminista, se non é feminista, se hai lingua, se non hai lingua, se non sei que ao final tes 3 minutos para demostrar algo, poste en plan, vale, pois
entreteume estes 3 minutos, pois gústame. E ao final, eu creo que moita xente tamén encántame a mensaxe das Tanxugueiras. Para min Terra non é a mellor canción das Tanxugueiras, eu se cadra me quedaría máis cunha Figa ou con unha canción similar que me chega un pouco máis e que creo que é un pouco máis potente a nivel de entretemento, pero foi como foi. Ao final tamén a obxectividade do xurado é a que é. Eu podo votar ou calquera pode votar do xeito que lle parece, non por iso nos ten que parecer máis ou menos válido. Que pasou? Que non saiu da forma que a nos gustaría, pois mira, xa tocará doutra vez, pero é o que hai. E no xurado faime gracia que o comentarades antes o de Salvador Sobral, pero o ano do Festival da Cansao 2017 Salvador Sobral perdeu o voto do televoto. Salvador Sobral foi a Eurovisión gracias ao voto do xurado. E España mandou tamén propostas moi votadas por televoto que despois foron un fracaso, O sea, que o público non sempre acerta, E o Måneskin ganaron por televoto frente a xurado. É dicir, que en Eurovisión é algo moi frecuente que pase o tema de que televoto e xurado non coincidan. De feito, cando vemos moitas veces o televoto, nos mesmos levamos as mans á cabeza ou xuramos vendo a pantalla ou facemos calquera cousa por dicimos por que lle dá Croacia votos a Albania, tal. Pois, é dicir, pois hai miles de cousas que se nos escapan a razón, non? Entón, non me sorprende, a verdade é que eu coincido moito na mensaxe de Galloso. Hai que estar contentos polos resultados obtidos, que va moito máis alá dun simple primeiro, segundo, terceiro posto que sexa, e moitas veces o obxectivo non é representar a un país en Eurovisión, senón é conseguir outras cousas que son máis importantes e que trascenden moito máis alá dunha pantalla de tele que ven tropecentos millóns de persoas. Sí, eu estou de acordo co que acabades de decir. Televisión, é dicir, Eurovisión converteuse nun espectáculo televisivo de primeiro orden, é dicir, fantástico, fantástico a posta en estea que se fai ali, maravilloso. Depois, outra das cousas que me chama a atención é que co paso do tempo fomos perdendo o foco un pouco, non, do que en realidade é Eurovisión. Eurovisión é un festival da canción de televisións europeas. É dicir, neste caso, Chanel, ou no momento aquel que foi Maciel foi a representante, e así foi seguido, representantes de Radio Televisión Española, non de España. É dicir, aquí non se busca un representante de España. Creo que perdimos o foco, non? Este é un festival no que se presenta a candidatura da televisión española. Sí, bueno, tamén por extensión española perdeu o foco nese sentido. Isto non quere decir nada, A mí parece moi ben que por extensión, bueno, pero é representante de España, vale. Bueno, pero unha empresa, neste caso unha empresa pública, Radio Televisión Española, como será a RAI, non? É dicir, que representa a Italia, bueno, representa a RAI, non? Que é a empresa que... Vale, con isto, que é unha empresa que organiza, que ten os seus criterios de organización, as súas normas, que decía un pouco ao principio, non? Que ti te sometes aí e que, bueno, que pouco a pouco fomos facendo vendo como o artista que vai elexido por esa empresa, bueno, ese artista representa a todo o Estado, a toda a nación, a toda a música. Eso é moi complicado para empezar. Primeiro, pola propia diversidade cultural, como ben decíades agora, non? A diversidade cultural musical que temos neste país, non? Por tanto, claro, agora elexir entre que canción é mellor para Eurovisión, si Chanel, si a aposta que fai Rigoberta ou a que fai as Tanxugueiras, realmente complexo, é moi complexo, porque son tres apostas, pero que moi diferenciadas. Depois están os gustos persoais que temos cada un de nós, depois están os sentimentos, claro, porque as nosas queridas Tanxugueiras apelan, bueno, Rigoberta mellor non tanto, e a propia de Chanel tampouco tanto, pero a de Tanxugueiras, claro, é que Tanxugueiras nos disparou directamente ao corazón, non? O sentimento de Galicia. Entón, a entrega que tivemos todos os galegos foi absolutamente magnífica, bueno, porque elas superan tocarnos o corazón e, en realidade, estamos feitos de sentimentos, non?
Ricardo, ver, iba a decir algo Ricardo, creo, Ah, ¿no? sí, perdón. Sí, pero é que claro, con Galloso eu quedo embobado cada vez que fale, isto tamén pasa desde sempre. Pásanos a todos, se non te Estamos todos preocupes. Quedo babeando. así caladiño e Quen digo, dixo eso? Quen dixo eso? Ricardo por aquí. É que así sin gafas, ademais, non vos vexo ben, teño que poñer os lentes para xa na pantallilla pequena. No, bueno, que volvo a repetir, que temos que estar, pero tan orgullosos, primeiro do puntual, do que aconteceu, no? De que tres rapazas que fan unha aposta, elas que teñen ademais tanto sentimento por esta terra, porque queren, ademais, aman profundamente a esta terra, no? E que din, vamos ir a Eurovisión. Xa volvo a repetir, eu creo, algo que lles teño que preguntar o próximo venres cando estén ali, oye, tuvo que ser unha decisión complicada, porque non é fácil, casar mundos. Sabedes que no mundo da música tradicional, aí, dar pasos cara adiante é complexo, é difícil, é moi difícil, non? O gaiteiro de Soutelo, cando salta a popularidade, é un tipo que dá un paso adiante e en vez de tocar el solo a la gaita, decide montar un cuarteto e que haxa outra gaita que toque, que faga dueto, non? Claro, naquel momento foi unha revolución e alguén lle chamou de todo, non? Onde vai este tipo? O gaiteiro é o gaiteiro da Carballeira. É dicir, que cada paso que se dá dentro do mundo da tradición, porque as tradicións hai nas que respetar, pero unha tradición que non che serve para evolucionar, entón non vale, non? E nós temos unha tradición moi clara, moi asentada, con uns alicerces tremendamente profundos, que se respeta, pero que temos uns xóvenes que saben coller esa tradición e evolucionar e camiñar sobre ela, e crear novas propostas musicais, sentimentais, de unha beleza extraordinaria, como é o caso Ricardo, mete cuña que senón non hai maneira, veña, dille xa. Sí, botádeme daqui. No, decía que é importante o matiz que decía Galloso, que ás veces se nos escapa, de que o representante é de Televisión Española. E eu creo que iso, Televisión Española, teno moi claro, aínda que logo os eurofans se nos vai esquecendo na voráxine do festival, porque estamos tan a favor de obra, e este ano creo que toda España estivo tan a favor de obra, que pensa, isto non representa a España. Eu creo que Televisión Española, neste caso, e tamén o decía antes Anjo, escolleu unha canción, e ao mellor non sei se dirixido, pero sí que obviamente había unha aposta clara por Chanel, porque foi escollida unha persoa anónima cunha canción moi concreta que xa antes presentaran a outras productoras. Estaba claro que querían algo como de Chanel. E eu creo que escolleron o que tamén decía Rodrigo antes, o que Europa pensa que é España. Entonces, tives agora os eurofans europeos a moitos deles e están encantados con Chanel. En Rusia chamanlle a Jennifer López española. Entonces, eles deben pensar que en España estamos todo o día perreando. Entón, as tansugueiras fixeron moi ben e dixeron, pois non, en España hai outras cousas. E creo que quitaron un pouco este complexo que segue habendo co folclore, en xeral en toda España. E creo que o xurado tivo un pouco iso. Creo que lles faltou valentía e que foron moi conservadores e dixeron, imos levar o que Europa quere que levemos, que é Chanel, pero puideron romper e levar a Tansugueiras ou a Rigoberta, que desde logo para min serían as dúas un Salvador Sobral. Dende logo romperían co que levamos visto os últimos anos. Ao final foron máis conservadores e é a decisión que hai que aceptar, pero bueno, as Tansugueiras dende logo demostraron que o que é o pobo español está de sobra preparado para levar unha canción como a delas que é raíz galega total. O sea que... E venos moi ben, Ricardo, cando todo de acordo co que falas ti, mesmo se somos un pouco autocríticos, no mesmo na mesma Galicia, isto tamén serviu para darnos valor, é dicir, eu estou seguro que moita xente de Galicia, a min abertamente mo decía, a min pareceme ben, por outro lado, non? Xente decía, pero que son esas tanxugueiras na calle, O sea, tampouco nos rasguemos as vestiduras, non? Hai moita xente neste país que acaba de descubrir as tanxugueiras, maravilloso. Pois mira, xa é un favor que nos fixo o Festival de Benidorm, como diría
externo, xa o favor que fixo, e aposta, volvo a repetir, valiente das tanxugueiras. Iban a ser coñecidas, levaríalles máis tempo, porque o camiño delas é moi seguro e moi decidido, pero isto serviu para que de súpeto haxa xente que cando viu aquelo sobre o escenario do Benidorm Fest dixeron, caramba, que cousas facemos aquí en Galicia, non? A ver, ao final eu creo que se pon en dúbida si Chanel representa ou non a España, pero porque vimos todas as outras opcións que había, pero eu que dixen que se chega Chanel en maio, pois diríamos, pois, como se facía sempre, chegaba a maio, coñecíamos ao representante e decíamos, bueno, pois gústanos ou non nos gusta, e non se xeraría todo isto que se xerou por ver que podía representar a España e finalmente quedou no casi vai a Eurovisión. Gabri, contanos que tú estás aí moi caladiño, que opinas de todo isto que estamos comentando? Ben, pois eu estaba cavilando un pouco sobre o éxito que tiveron as tanxugueiras e tamén penso que agora o que temos por diante é ver como vai enfrontar agora a Radio Televisión Española un pouco toda esta voráxine, toda esta crítica, esta polémica, non? Vimos que asumiron que non foi un festival perfecto, que foi un gran avance respecto a anos anteriores, pero que hai moito que facer, e hai moito que mudar. Non especificaron que van mudar. Eu entendo que, dada a polémica, mudarán o sistema de voto. Pero veremos se na edición que ven se muda o sistema de voto, entón están facendo como unha especie de emenda a totalidade o que se fixo nesta edición. É dicir, recoñecen que o sistema desta edición estaba errado e que, polo tanto, o resultado que se obtivo igual non era o máis representativo. É un pouco falando sobre a esencia destes festivais de Eurovisión, que escoller unha canción que guste a toda Europa, indo ao local. Isto é algo persoal, igual os eurofans como Anjo ou Ricardo, que coñecen moito máis que a min, poderán rebatirme isto, pero eu entendo que estes festivais locais que escollen, locais refírome aos nacionais, non? San Remo, Benidorm Fest, que escollen estas cancións, o criterio que debe primar non é tanto a mellor canción, que sí, senón quizás a máis representativa, coa que máis identifica a maioría da poboación. Entendo que o sistema escollido no Benidorm Fest como sistema ordinal quizás non dá ese resultado, non premia esa representatividade que vimos que se rachou completamente cando as tanxugueiras obtiveron o 70% da proporción do voto do público. Entendo que é algo polémico, que non é o punto que está todo o mundo de acordo. Entón eu vexo o que máis inquedanzas me xera, o que máis curiosidade me xera ver cal vai ser a rectificación que faga a Televisión Española para Benidorm Fest o no ano que ven, no 2022, a ver con que nos sorprenden e a ver se hai algunha proposta galega e a ver como sai esa proposta galega, claro. Sabedes, isto, perdón, non, estou completamente de acordo que de Gabri, sabe, esta tarde falaba con, igual sabédelo, non? Que non son tampouco tan eurofan, eu solamente desde Sobral e xa vos dixen que recuperei a fe, pero decía eu a Carlos que, por exemplo, en Suecia, que é un país que se toma moi en serio, no, de Eurovisión, teñen un sistema parecido e os membros do xurado non son ningún suecos. Nin suecos nin suecas. Xa evitan un condicionamento de tipo de país, ¿no? De sentimento de país. Non, son profesionais, directamente profesionais que entenden das artes escénicas e musicais e que votan individualmente dende cada un dos seus países. Individual, en solitario. A mí parece moi curioso. Houve moitos comentarios de si estaban contaminados os membros do xurado. Non, bueno, claro, tratan de evitar calquera tipo de exactamente contaminación, como dis ti, non, Carlos? O voto, desculpa, Gallos, o voto do Melody Festival, en que é o festival que dis ti de Suecia, divídese tamén en televoto e en voto internacional. O voto internacional non é individual, é un grupo de delegacións, un grupo de delegacións escollidas pola delegación sueca que cada ano van variando, algúns países normalmente mantéñense, como son os da contorna e demais, pero é un grupo de xente, non é unha persoa individual, hai un portavoz que é o que dá os votos no directo, pero hai un grupo de xente que vota nesa candidatura, que ese tamén é un debate interesante, é dicir, bueno, sí, claro, que como decía Gabri, hai que darlle unha volta ao sistema de votación, hai que, si todos concordamos en que efectivamente o sistema de votación non responde como se está evidenciando cada día máis, despois de ver todos os resultados das votacións, hai que darlle unha volta, e igual o sistema está inventado por outros países e trátase de copialo ben e acabou o conto, non? Pero, bueno, eu creo que sí que hai que darlle unha voltiña, non?
Pois mirade, con respecto ao que dicía Gabri, bueno, pois diso de que a ver si po ano nese Benidorm Fest se cambia a forma de votar e demais, bueno, como a Yaiza e eu estuvamos vendo esa conferencia de prensa pola tarde, eu non sei tú, Yaiza... Estabas tomando nota de todo. Estábamos tomando nota. Non sei tú, Yaiza, como biches, pero a mí deu unha sensación de que nesa conferencia de prensa tampouco asumían demasiado erro, é dicir, sabían que a xente estaba enfadada, pero bueno, Claro. eles estaban aí. Tú como bichi. Eu estaba aquí caladiño escoitando, vexemos moi tranquilos. Eu estaba aquí en segundo plano hasta que dixo, espérate que me den paso, que aquí está todo o mundo moi tranquilo. E como di Esther que o pueblo manda, eu tamén estaba lendo o chat, a xente quere salseo, deixadevos de ser boa xente, que aquí a xente quere salseo. Entón, claro, aquí a Esther e eu, que estivamos facendo pola tarde, pois atender yo ao salseo e dicir, vamos recopilar datos para salsear pola noite. Chicos, hai que empezar a salsear. E para mí, o salseo, pois sí, como comentas ti, Esther, que non había, non se asumía moito os erros, a verdad. E despois unha cousa que me chamou moito a atención é que se respaldaba moito en que o criterio do xurado era un xurado profesional, que se escolleu pola súa traxectoria, pola súa vinculación co mundo da música. A mí houve unha frase que especialmente me chamou a atención de todo, bueno, da conferencia que saiu pola tarde, e a frase que máis me chamou a atención foi que dixeron o xurado é profesional e escollemos este xurado porque pertence ao mundo da música e, pois, claramente tiñan que coñecer a parte do equipo dos artistas porque, pois, tamén forman parte do mundo da música, pero a mí o que me chama a atención, de feito dixeron, o raro sería que non se coñecesen, pero o que chama a atención é que eu saiba, por favor, correxídeme se me equivoco, pero que eu saiba só coñecían a parte do equipo da gañadora, que tamén é moita coincidencia. Claro, porque, a ver, o que estaba pasando nese momento é que un xornalista preguntou o que estaba pasando é que alguén preguntou nesa conferencia de prensa que se nas bases puña que non podía haber pois un vínculo entre o xurado e os participantes, porque non se inhabilitou a esa parte do xurado que sí que se levaba con Chanel. E a resposta é, como dices tú, Yaiza, pois que é totalmente normal no mundo da música coñecerse uns cos outros, pero bueno, tamén podía estar aí Piñeiro e tampouco ten relación con as Tanxugueiras, sabes? É que xa me estou envenenando outra vez. É que non pode ser. A Piñeiro hoxe é mellor deixalo tranquilo na casa porque había de ter un cabreo tamén. No, pero que ao final era o que falábamos antes, que jolín, que todo isto, que sí, que eu de aquí veño a dar salseo, pero tamén quero dicir que a gañadora non, o sea, presentou un espectáculo de 12, o sea, o espectáculo está genial feito. Claro, o sea, cantar, bailar a vez, esos movimentos increíbles, aguantar a respiración, que todo estivera afinado, quero dicir, non se lle pode negar o traballo e desde logo isto que non se confunda con ningún tipo de ataque a ela que presentou un espectáculo maravilloso, pero non podemos negar que houve cousas que diste, bueno, isto... Claro. Darlle 2 puntos a Tanxugueiras, sabes, tendo a Gonzalo Ermita con 4, home, queres ti que non, será as dúbidas, non? Pero eso pasa no demoscópico, Estase papando críticas que quizás... Logo veremos as cifras polo miúdo, para que a xente saiba de que estamos falando, vale? Exacto. Cantidades exactas. Chicos, chicas, que os compromisos familiares me reclaman. Vale, dinos nada máis que vimos ver o Benres con Tanxugueiras, danos un adianto e marcha, veña. Dime. Que nos des un adianto así, unha pincelada do que imos ver con Tanxugueiras este Benres. No. Sí, bueno, sí. Efectivamente, o próximo Benres estarán Tanxugueiras, home, son as estrelas do programa e aí trataremos de... Bueno, home, van cantar, isto está claro que van cantar. Hai unha cousa bonita, incluso tamén a nivel de televisións, que podemos adiantar. Veña, exclusiva. Sí, Televisión Española, o venres pola noite, emite o programa Las claves del siglo XXI, creo que se chama así, ¿no? Un programa que comenzou hai 2 semanas, e é un programa de debate, ¿no? Bien. Están en directo, a noite do venres, e nós, en Luar, tamén estamos en directo, coas Tanxugueiras.
Entón, as claves do siglo XXI invitaron a Tanxugueiras a estar no programa, pero claro, Tanxugueiras, pois moi riquiñas elas, porque temos yo que agradecer, declinaron a invitación de Televisión Española dicíndolles, mira, estamos no lugar en directo e, por tanto, non podemos estar no programa de las claves. Pero, bueno, chegamos a un acordo de decir, bueno, e que problema hai porque Tanxugueiras nun momento determinado entre no programa e por que non as claves entran en lugar? Bueno, entón vamos facer aí un dúplex, é dicir, algo que, desde logo, nos 37 anos que levo traballando nunca fixen nada deste tipo, Entón, digamos, de alguna maneira, hai un momento da noite do venres no que na Televisión Española se estará vendo o que está pasando en lugar e en lugar, en Televisión de Galicia, estaremos vendo o que está pasando en Televisión Española. Non sei se me explico, e como me explico fatal, o que hai que estar en o venres, vendo o lugar e así sairemos do apuro. De alguna maneira, é dicir, en Televisión Española vai estar Chanel, e hai un momento no que Chanel e Tanxugueiras, Chanel desde Madrid e Tanxugueiras dende o plató de Luar, pois dialogarán, vai haber diálogo entre eles. E esperemos que con Rigoberta tamén. Así que nada. Que guai. Pois que ben. É algo que vos deixo aí para difundilo. Pois parecenos moi ben. Será unha noite bonita, e volvo a repetir unha vez máis, unha noite na que pois seguiremos disfrutando da música da nosa terra e dos artistas maravillosos que temos na nosa terra. Claro, Galloso, mira, Tanxugueiras non van a Eurovisión, pero van, como era? A Catedral, nunca me sai. A Catedral Mundial do Folclore dos Povos. Eso. Toma. Iso foi un home de Ponferrada. Hai moita xente, bueno, ahora a pandemia tenos a todos un pouco paralizados, non? Pero había xente que viña dende Ponferrada ao lugar, acababan o programa ás 2 da mañá, collían o autobús, chegaban ás 6 da mañá a Ponferrada, bueno, que mérito, E eu chamaba aquelo, pois o plató, e un día este home de Ponferrada dice, pero vamos a ver, hombre, usted non le llame plató a isto, que isto queda, usted chame ya isto a Catedral Mundial do Folclore dos Povos, e quedou. Temos yo que agradecer a un home de Ponferrada. Moi ben. Bueno, pois que vaya todo ben, Galloso. Oye, chicos, é un placer, estar... Oye, e Iago que está moi calado, sabedes, vou dar tamén unha... Vou dar outra exclusiva. Vou dar outra exclusiva aquí. A ver. Iago, bueno, ahora non, porque... Pero os seus pais viven no terceiro piso, eu vivo no segundo. E eles viven no terceiro. Eu a Iago coñezo desde que é pequerrecho, Están vendo agora, Mira ti que casualidade, o que son as cousas. Tú mira. Mira, aquí na Coruña, no mesmo edificio, están os pais arriba e eu estou aquí abaixo. Mas ele, quando ele era pequenino, já tinha barba, ou ainda não? Já tinha essa barba? Andabas por aí. Pois agora, bueno, Iago... que un placer de verdad estar con vos. Pero bueno, viña para 10 minutos, o que pasa que xa sabe Carlos que a mí dame un micrófono e, bueno, quédome para sempre, entón non pode ser. Nada, pero Galloso é unha maravilla, porque o que dices, de verdad, podemos estar nós 1000 horas, que tú falas un minuto e xa enches o directo. No, o pasa que a mí se me dan un minuto mellor nin empezo xa. Un placer, e depois estar en contacto con Portugal, a mí Portugal como me toca tanto peito... Sempre é maravilloso, sempre. A mí parecedes un pobo absolutamente exemplar, Portugal. Obrigado. Por moitas cosas. Pero bueno, non vou seguir falando porque senón adiós. Non, claro, non hai maneira. Bueno, Galloso, moitas grazas por vir a nós. Obrigado. Veña, gracias a vos. Chao. Obrigado. Chao. Bueno, tamén imos ir despedindo un pouco a Yaiza, que ten aí unha conexión un pouco tal, e bueno... Teño unha conexión regular. A ver, eu sei que me despedides para que non deu aquí máis salseo, pero nada, xa vos deixo un pouco... Non vai a ver, xa vos deixo tranquiliños. Veña. Moitas grazas. Chao. Temos que falar con Iago, que o temos aí que... Sí, Iago. Iago. Bueno, que Iago...
ven aí preparado porque ven a facer unha cousa moi chula que xa creo que todos saben o que ven facer, pero antes que nos fale un pouquiño. Iago, tú como viviches a final? Eso. A final, pois eu creo un pouco como todos, sobre todo a parte do xurado que estamos votando, pero máis ou menos xa sabíamos que moi alto non iba a ser, entón estamos votando aí contas, a verse co televoto, con todo, pero ao final non daba, pero en fin. É que xa non imos repetir o do sábado, que tampouco é... Xa, tampouco pero momento. agora estás máis Evil ou máis anxiño? A ver, eu vendo como a nivel da traxectoria que van tanto Rigoberta como Tanxueiras e a filosofía co que tomaron elas, pareceme o mellor nestes casos. Eu creo que tamén, canto máis sigamos por esa liña tamén, porque o que se está votando un pouco a Chanel tamén, eu creo que Chanel defendeu o tema que tiña da mellor maneira posible, a actuación, eu dixeno na semifinal, eu se fosen Albania e Malta, digamos, artistas que non tiña ningún apego con eles, igual hasta me gustou máis incluso a de Chanel que a de Tanxueiras. Sei que non é popular, aquí eu veño de Bill Lawyer, de abogado demo, Aquí hai que pero contar a verdade sempre. Aquí vimos Pero, a claro, opinar. pero que decir, Claro. non vexo mal que se valore a de Chanel como se valorou ora a cousa, o de Tanxueiras igual. Ser a menos votada en directo por dous membros do xurado igual pareceme un chisco demasiado. Eses E dos ata aí. puntos doeron moito, Doeron. E os catro tamén son... De feito, me imagino que iredes logo cos datos, pero Tanxugueiras foi, digamos, o que tivo máis disparidade de votos. O que votou máis foi 8 puntos máis que o voto máis baixo. Foron as artistas que tiveron máis disparidade. Chanel vai en rango de 5, o resto un pouco menos. Entón, chama que xusto onde hai máis disparidades é en Tanxugueiras. Bueno, mira, non sei se queres interpretarnos algo en directo, pero antes de nada podíamos facer compartir para a xente que non estea, bueno, que non o vise, o teu vídeo viral. Porque Dalle. o que fixeches foi exactamente que Pois isto foi, basicamente eu creo que o que falaban yo da resaca eurovisiva, como vai iso, pois unha serie de xente polo Twitter, entre elas a grande Ledicia Costas, escritora viguesa, pois fixo unha adaptación da letra de Slowmo de Chanel, pois nada, aí nun fío de Twitter, pois fixo unha adaptación da letra ao galego. Algúns termos, pois localizounos aquí para que se entendese todo ben. E disto de que tedes a mañá de domingo que non sabes que facer, digo, espérate un momento a ver se buscamos aquí os acordes, e fixamos a primeira estrofa do primeiro retrouso. Isto de non pensar as cousas, soltalo, e a xente volveuse así, tola. Eu xa, nese caso, se dixen que non andaba de resaca eurovisiva, que ainda andaba de festa. Mais ver a miña cabeza. bueno, chamase Quita Llegas, eso así, veña, imos escoitar un pouquiño. Arde yo eixo. Aquí estou eu, a raíña dura en rotor dos caros. O mundo enlouquece con esta foliada. Se teño un problema non será de cartos. Fago tolear a todos fulanos. Sempre a primeiriña teño terra na Habana. E meneo o cucu como a Sinchan. O móvil bota fume por ribadeo. E non se confundan, señoras, señores. Sempre estou preparada para o que me voten e as imitacións pra feira de San Cosme. E se non me cres ponte diante e xa verás. Dalle a gravar, pero quítalle gas, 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 pero quítalle gas, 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 pero quítalle gas. Wow. ¡Qué grande! Uau! Vale, temos que decir que esto, por moito que estábamos dicindo de, bueno, criticando a canción gañadora, pero non por Chanel, sino por todo isto que estábamos comentando, temos que dicir que isto vai ser un temazo. É dicir, vamos estar todos bailando con isto, e iso é unha realidad. E máis ca versión en galego, teño que dicir. Home, é que se o pensas ben, pode ser unha solución de consenso. Que vaya isto, pero que adapte a letra ao galego. Que Claro, claro. Por que non dicíamos que mezclando coa idioma Ailara era de menos? Pois veña, que o canta en galego. E así facemos unha solución salomónica. Claro, ¿no? claro. Eu quero un momento melena, en directo, por favor, Iago. Eu creo que se vas a O Eurovisión ti momento tienes que melena facer un foi o momento melena. mellor. Iso é boísimo. Mellor que vaya ela, porque se teño que aguantar bailando máis dun minuto, igual temos problemas. Bueno, e cantarárnosla en directo ou que? Sí, se quedes, incluso, claro, isto hai que explicarlo que ten menos playback que as actuacións de Eurovisión, porque aquí temos unha parella que se chama é o que hai, as Tú cousas non van así, tes a os menos coros que dicía Piñeiro, non cantan os coros aquí.
cantan os coros, pero gravose un minuto antes que esa cousa. Entón, hai un aparello aquí que se chama o Looper, se parece, espera, que xa vou ir montando aquí a bricomanía hoxe de facer aquí cancións. Non me digas que non é unha maravilla isto. Quero dicir, o concepto todo xa. Unha maravilla. Sí. É o noso, como se chama? Ortopilot. Ortopilot galego. Ortopilot galego. Entón, non sei se queres que intente xa facer... Vou preparar a base, en caso de que non... que me aturulle, teño a base en playback por si acaso, que estou moi revisivo tamén. Isto como azúcar moreno, entro e saio outra vez como amante bandido. Entón, nada, pues, sí, vou deixar de escoitarvos un ratiño, medio minuto, que teño que poñer aquí as bases para escoitalas ben. Vale. Vale, Entón, pero nada, vainos contando basicamente, e que agora non vos somos escoites, me nós interrompides, que pois xa... facemos as bases. Cousa. Imos gravar aquí as partes da canción. Sí. Temos aquí 4 pistas. Entón, imos ver. Vou a subir un toniño por unha cousiña que vou facer logo. Entón, primeiro vou facer as percusións, estas cousas. Entón, todo isto moi vocal, moi beatboxing e moito, pero moi vocal. Entón, saía unha cousa así. Vale, agora voulle meter unha máis besta para o retrouso. Vale, e agora imos facer a fusión. Como imos meter o tema e agora... Ai, col uso o vale agora. Espera un segundo, isto pasa, ves? Ahora vai. Ei, Ay la la la, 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 ay la la la. Entón xa teríamos o que ven sendo retrouso. Agora imos facer xa a estrofa e xa tiramos para diante. Xa o que saia. De aquí xa non hai volta atrás. Entón, percusión da estrofa xa está. Imos facer o teclado para a estrofa e logo xa cantamos a letra de Ledicia Costas. A ver. Segundiño. Atención, atención. Ay la la la, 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 ay la la la. Vale, e agora que xa temos todo, pois imos comezar do comezo. Veña, vou preparar a letra aquí. No chat aí poñedes aí lumes, emoticonas, cosas destas. Se tedes emoticono de galloso, poñedo tamén. Veña. Aí non. En rigoroso E directo, agora señores. vou poñelo tamén para escoitarvos a vos, por se queres facer un coro. Un segundo. Veña. Con Rodrigo, todos ti os mete redes, tamén Iago algo Gordillo. portugués polo medio. Eu estou Agora- maluco com isto. Uau! Agora xa vos escoito. Veña. Ardello. Espera, ardello eixo. Poñete aí no chat emoticonos, cousiñas destas, así bonitas. Aquí estou sí, ahora sí. Digo cho eu. Aquí estou, a raíña dura en ratos dos caros. O mundo enlouquece con esta foliada. Se teño un problema non será de cartos. Fago tolear a todos fulanos. Sempre a primeriña teño terras. E meneo cucu como a Sinchan. O móvil bota fume por ribadeo. E non se confundan, señores, señores. Sempre estou preparada para o que me boten. E as imitacións pra feira de San Cosme. E se non me cres ponte aí diante e xa verás. Dalle a gravar, pero quítalle gas. Ay la la la, ay la la la, pero quítalle gas. Ay la la la, ay la la la, pero quítalle gas. Ay la la la, ay la la la, pero quítalle gas. Ay la la la, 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 ay la la. Imos a facer versión extendida agora. Atención. E veñen, e veñen, e veñen, e van esas bravas gorxas de fondo cantar. De fondo cantar. Estou mirando a letra. De fondo cantar. Aí veñen, e veñen, e veñen, e van. E vai
Vai a cangas a choraría, que eu xa chorei, vai a cangas a choraría, que eu xa chorei, vai xantar churros a churraría, que eu xa churrei, non sei por que dan tanto medo as tan xugueiras, non paran de chamarlle sempre las gallegas. Pero quítalle gas. Veña, xa está. 2022. Pero quítalle gas. Buenísimo. Eres Deus. Fantástico. A solución de consenso era esa, facer unha mestura entre as tres, entre a teta da Rigoberta, entre as taxugueiras e os lombo. Sí, Entón só xa dicir que gañaban todos, non? claro, eu só dicir que me Os meus pedí, 12 puntos, Iago. Tes os meus 12 claro. puntos. claro, dicir que pedín o traxe de Consenso. Chanel, pero deronme do Chanel da talla Chanel, entón non puiden poñer, por iso. Falta Bueno. de perrería, É unha pasada, Iago, de verdade, tes un talentazo Wow. enorme, Que e unha maravilla. sorte. Agora hai que encargalle a Rodrigo, e eso será tarefa para o seguinte programa, Rodrigo. Temos que facer a versão em português da canção das Tanxugueiras, pá. Mas não assim. Eu a tocar Não, e a não. fazer. Sí, tens unha semana para aprender, Rodrigo. Podes Mas o deixar Iago- o direto a empezar. O Iago vem ter comigo. Iago, ficas cá em casa comigo, fazemos Sim. os dois. Os dois em conjunto dá. Oh, sí, Acho oye, que- el ponchabase e ti tal, fase a traducción e cantades entre os dous. Boa, Para boa, que se boa, note boa. menos o teu, quero dicir. Sabes, non? Ok, eu vou tentar, mas eu não estou ao nível. Opa, tu és um deus, tu és incrível. Sí. É unha máquina, Iago. Incrível. É unha máquina. Olha, está aqui muita gente no chat a dizer para ires à Eurovisão do próximo ano. Tens de O ir. Festival da Cansao tamén, que sabes que hai moito debate aquí, que hai moita xente que dixo as Tanxugueiras tiñan que concorrer por Portugal, claro, agora xa é tarde, agora xa non pode ser, claro. Agora xa non Fogo, pode. incrível. Pero mandamos ao Iago, a ver si... Iago, muitos parabéns, Fogo, grande artista. No, pero hai que ter en conta se hai algunha candidatura galega que está aí na preselección, a ver se chega a fase final da Festival da Cansao, que tamén é importante. Moi Se ben. que hai algunha apuntada aí. Bueno, Iago, foi un placer. Moitísimas grazas por estar connosco esta noite, vale? Que foi Ya. genial, bailamos todos, divertímonos e nada, es un crack. Es Sí, sí, acabas de darnos un momentazo do directo. Maravilha. Sí, sí, Nada, unha maravilla. E tiñas outro día vos, contaremos contigo e falaremos máis polo miúdo. Parece chido. Podes nos compoñer unha canción o Digo Chueu, si queres. Sí. Sí. Digo choeu, digo Digo choeu. eu. O Rodrigo é muito bonito. Digo eu. Eu vexo vos ben xa, Bueno, veña, foi un placer, Iago. Xa falaremos, vale? Iago, Unha moitas fuerte enorme. gracias. Obrigado. Gracias, un aplauso para Iago. Fenómeno. Grazas, Crack. grazas. É que temos aquí máis Graciña. invitados esperando, claro, resulta que aquí non cabe máis xente, entón temos que ir sacando e poñendo. Como Oster, tu estavas Diz. a dizer que era o momento do direto de hoje, foi esta canção que foi fenomenal, mas Sim. há um momento que podia ser ainda melhor, Sí. que era o Carlos fazer um striptease para toda a gente que está. Iso cando gañe algún representante galego en Eurovisión. Que conste que, oi, unha cousa. Jura, jura! Escoita. Mira, que conste que nos fixemos o directo o sábado, fixémolo nun gimnasio, bueno, eu fixeno nun gimnasio, porque era o único lugar de todo o polideportivo ese onde se fixo en Benidorm, onde eu podía estar só sen máscara, e non molestaba a compañeiros, non entraban audios da gala, bueno, estas cousas, non? Pero que ese gimnasio estaba ao pé dunha piscina. En algo falamos de que se gañaban as Tanxugueiras que me Sí, que tiraban. te tirabas. Pero non puido ser, non me pude tirar á piscina. Non quixo Oh. alguén do xurado, sabes? Puxei un 2, entón non hubo maneira. Pero bueno, mira, imos presentar os seguintes convidados, todos seguidos, vale, Esther? Logo Sí. xa imos vendo. Ben, en primeiro lugar, a quen? A ver, pois temos a Manu Maía. o noso Manu Maía, que somos fans de Manu. Hola. Boa noite, que tal? A Bueno, ver, que Maía, a última que- vez que falamos contigo Sí. ainda non leváramos ningún chasco.
Estábamos a piques, porque eu estaba ni na gala da semifinal, estábamos a piques de descubrir os gustos dese maravilloso jurado designado por Televisión Española, sí. Sí. Bueno, logo imos detallar polo miúdo todo o tema do latriqueo, do xurado, non sei que, cousas que non se viron. Ui. A Manu vímolo nunha conferencia de prensa dos finalistas nin nos deu tempo a falar sequera. Foi un desastre. No, bícholo tú, porque eu nin me enterei. Eu vino ali e tal, e dixen, pero é Manu que está preguntando e tal, e xa despois cando acabou, como nos botaron pa fora, tiñamos que ir por ali, despois da chupera, non sei que, xa non encontramos. Sí, a xente estaba moi nerviosa. Bueno, agora comentamos todo. Metemos a todos os convidados, entón? Sí. Vale, pois temos tamén Cabemos, con non? Creo que sí. a Iago Pico, a Fran Sieira e a Artur Puga. Hola! Hola! Boas! Que tal? Hola! Que tal? Bueno, Eu já os vi no palco. Claro, porque só podemos falar das nosas tres mulleres fantásticas, pero iban acompañadas por tres homes fantásticos. Wow. A ver, como estades? Moi ben. Moi ben, sí, moi ben, Benvidos. moi contentos. Aterrizando na casa todavía, que é un pouco, bueno, pues complicado despois de todo isto, pero moi contentos, moi contentos. Sí, eu creo que sí. No, perdona, iba a decir que estábamos aínda frotando todavía, aínda creo que estamos voando de volta, aínda non volvimos a nosa terra todavía. Claro, normal, estamos nós, non me quero imaginar vos. Eu volvería, eu a volta á normalidade está se me facendo moi dura. Verdad, Fran, tamén Estabas mellor no hotel ali. Bueno, pero a ver, hai que latricar un pouco, a ver. Contádenos un pouco o tema de ensaios, o tema da realización, que se falou moito, que tivestes que repetir, que cambiar cousas. Contádenos un pouquiño, como foi aquilo, desde a primeira semifinal á final, que a realización non tiña nada que ver. Entre a primeira e a segunda. A ver, venga, me la juego. Foi complicado porque, bueno, sobre todo, Televisión Española ten moi pouco tempo para vernos a nos en escena e somos moitos grupos, ademais nós levamos unha posta en escena que era moi diferente ao que se está acostumbrado a facer nun plató de televisión a ese nivel. Entón, xa houbo que pasou na final e que tuvemos un ensayo bastante largo o venres, onde se falou coa xente de realización e demais para poder mover cousas. Elas, Aida e Olaya e Isabela, quixeron cambiar algunha cousa dentro do escenario, no movimento. Entón, digamos que gracias a ese ensayo de venres podemos quedar un pouco máis a gusto con esa parte, pero o problema que pasa ali é que non hai tempo material para todo o que se quixera facer. Pero se todos os grupos nos puxéramos a intentar clavar o que queremos facer, pois non habería tempo material. Teríamos que ir unha semana antes e estar un par de días ensayando cada grupo para poder conseguir o que queríamos. Eu tamén creo que por unha reunión que tuvemos o domingo cando chegamos á noite, que nos decía o director do programa, que, bueno, que nos pedía disculpas porque había cousas que conseguiran facer das cousas que todos os grupos lle pedimos e outras que non deron chegado, pero eu creo que foi todo como moi apresurado, eles o recoñeceron e que non deron a intentar satisfacer as necesidades de todos os grupos, todas as necesidades neste caso. A nos, a realización, bueno, fallounos por completo no primeiro día. Pero era aposta, era para facer o truco de logo na final. Era unha estrategia. Sí. Preguntaban aquí no chat, que seguramente vos os saibades porque, bueno, estabades ali con ela, que Isabela tocaba moito o pinganillo. Que pasou nese momento? Pois eu non sei se o sabedes vos, eu. Vale. Digo, claro, porque eu sí que o mirei no directo. Eu creo que estaba de salía, creo que estaba buscando un novo patrocinador para os Sinir, entonces xa dixo, non vou venir. Agora supoño que as empresas chamarán en plan ofrecendo aí un molde para que non se move todo o rollo. Claro, eu mirei nunha grabación, pero non, é dicir, non o falei nada con ela, non sei se estaba incómoda, non sabría. É que vos foi acabar nada, a festa, porque tamén eu, así como as vin a elas contentísimas, tamén vos vin a vos, é que estabades todo o equipo a tope. Por suposto, é que hubo quen ainda tuvo moito traballo que tuvo que poñerlle pan de ouro a todos os participantes. É unha pasada. Faltei eu por levalo, de repente vexo que non, a compañera de Fun polo Aire estaba chea deso e eu porque non teño eso na cabeza. Pero bueno. Estaba todo o mundo con pan de ouro, mi madre. Sí.
Sí, porque o tema de maquillaxe e todo o traballo previo, cada vez que había que facer un ensayo, vos canto tempo estabades aí maquillando? Vos unha che de tempo aí, non? Pois empezábamos ás 9 da mañán. Ás 9 da mañán era a hora de toque de queda e nós máis ou menos rematábamos para comer sobre a 1:30 ou así, non los tres. E sempre intentábamos que elas foran de últimas para que descansasen un poquinho máis, ¿no? Xa que elas tiñan que poñer a voz e poñer un pouco máis de... E despois, claro, o problema do maquillaxe xa non é só o tempo que botas en maquillar, sino que despois tes que botar retocando e sin tocalo, sin poder apoiarte en nada, sin poder tumbarte na cama e botar unha siesta ata que lo utilizábamos á noite. E ainda encima, o primeiro día, a primeira semifinal, o problema engadido foi que non se podía ver, ninguén sabía como era a maquillaxe, entón estábamos todos coas famosas sábanas que levaron elas na entrevista ese día semifinal, pero nos botamos todo o día polo hotel adiante coas sábanas ao redor da cabeza para que ninguén se enterase do maquillaxe. Claro, porque había que guardar un segredo antes de ver. Sí. Eu o domingo tuvemos a proba de maquillaxe e eu tuve que facer o test de antíxenos envolto nunha sábana. Que a xente do hotel estaba flipando toda. E eu cruzando aí un fantasma polo medio do hotel hasta chegar a facer o test de antíxenos e volta. Claro, imaginade esa situación, a tensión de estar maquillándonos aí a tope, mogollón de horas, logo sabendo que nos van a facer un test de antíxenos, sabemos que ainda non sabemos se vamos a dar positivo, se non, se désemos positivo probablemente podería ir todo o traste, bueno, o sea, foi... Que tensión, así a todo, que tensión, Foi duro ese nivel, Creo que non durmín. Estaba deitado, pero a cabeza non paraba. Normal. Bueno, que tal a volta? Estabades dicindo que ainda non aterrizastes, pero bueno, non sei. Que vos dicen na casa? Eu teño que decir que aquí está sendo unha pasada. De feito, bueno, Fran xa subiu algún vídeo, a mí tamén me pasou, a Iago seguro que tamén, pero nos dedicamos a dar aulas e a dar clases de baile, de canto, de todo isto. De feito, perdoa que te interrumpa, pero entereime onte de que Fran das clase en Verín. O sea, hola... No, eu dou clase en Verín da... das tú! Sí, como non sabía eu eso? Pero empecé hoxe, o sea, acabo de chegar de Verín. Vale! Hoxe foi a primeira clase. Vale, pois eu entendín que era Fran, porque claro, a min dixeronme un deles da clase en Verín, e con Fran contárasme que tú foras profe de Aida, dixen, xa está. Este é profe, está dando clases en Verín e non me enterei. Ao final, os dous nos dedicamos un pouco mesmo. Eu dou clase en Ribeira e en Vila García, deixo aí. Ai, vale, sí. Que é que ven a Portugal dar aulas? Ai, Portugal, eu teño ganas de ir a Portugal a dar unhas clases, fíjate. Xa vieste? Vamos, aí estamos. No, que ten ganas. Quero ir. Para. Claro. Cando se poña de moda isto de Tanxugueira salía en Portugal, irán eles ali a dar clase. Claro. Dima, ahora non ides parar. O que queremos aprender é a coreografía que ten Aida colgada aí no TikTok. Que telita, Quero dicir, non é fácil de imitar porque no TikTok hai moita xente que reacciona e grava os seus propios vídeos. Pero facelo... Canto tempo leva a ensayar unha coreografía inteira como esta? O Francisco. Aí está. Perdón. Estás. O trociño que bailamos con Aida, bueno, eu non o califico de moi complicado, é dicir, hai que entender os pasos, coñecelos. É máis complicado todo o demais lío que tiñamos montado detrás Artur e eu, pero iso é un punto moi sencilliño que a xente pode coller. Que pasa? Que hai que entendelo, hai que explicalo. Ten unha historia moi chula, así que conta ya. Ese paso concretamente, ese paso concretamente ten unha historia super bonita aí detrás. Sí, é que Aida baila comigo na compañía miña dende que a fundei. E no primeiro espectáculo que tiñamos xuntos, que estábamos Chisco, Feijó, Aida e eu, pois nos saúdos, pois tiñamos a liberdade de bailar, de saudar ao público e bailar o que nos apetecera. E Aida sempre baila ese punto. Entón, cando montamos a coreografía, pois decidimos que ela pois bailara o seu punto, o punto de Aida. Estuvemos Fran e eu analizando un vídeo de Aida bailando e dicindo, a ver, cal é o punto de Aida para sacar esa parte. E ao final, pois foi o que fixemos. Sí, está super guai. Que guai. Dicides que non é demasiado difícil. Bueno, vos sabredes máis, pero eu creo que hai que facer con estilo, porque o estilo que te der vos aí nese momento é o sitio moito, pero... Totalmente. A vuestros pies. Moitas gracias. Bueno, e logo teñemos tamén aí a Iago e a peito descoberto, pumba, dándolle.
Que non se perdera. Iba de Fenicio camuflado aí, máis ou menos. Bueno, pero foi unha das cousas que máis gustou na xente de fora, Nos vídeos de reacción de YouTube dos youtubeiros, destes que reaccionan a tal, había moitos comentarios do tema de como iades maquillados, como iades vestidos, todo o tema da escenografía. Sí, eu tiña claro que a miña visión era... Ai, perdón, Artur. Tamén. Era dar intensidade realmente dos golpes sonoros do tema, como é tan cinematográfico, épico, pois creo que requería un extra de carga en cada golpe para intentar transmitir esa fortaleza. Bueno, a ver, Ricardo, Héctor, Gabri, tamén pregunta de vos, que está... Sí, os estou así como máis tímido, porque claro, de repente velos aquí, despois de ver ese pedazo de actuación, é como que impón. Teño que decir, de todas formas, que Noa, eu tirando para casa, non fun polo aire, fixo perfecta a coreografía. O sea, que ela creo que tamén dera clase, estivo con Fran, que fixeron ali ademais a praia de fondo, e fixo moi ben. Sí, en Ribeira. Difícil, pero Noa cravouno. Eu sí que quería preguntarvos... Sí, dime, Fran. No, perdona. Digo que me mandaron varios vídeos de moitas asociacións tradis mandándome a nenos bailando, o sea que está... Eu teño que recoñecer que nas aulas desta semana, o sea, sobre todo nas de pequenos e pequenas, é o que máis me piden. Por favor, enséñanos esa parte que queremos gravar. Claro. Quería preguntarvos... que todos sabemos que a actuación foi moi boa, pero vos, como artistas, supoño que habería algo co que non quedastes contentos. Non digo, xa non falo de realización ou tal, sino digo, cando acabades a actuación, vos decides, se tivésemos máis tempo, poderíamos mellorar isto, ou, saindo máis alá, se forades a Eurovisión, que cousas cambiaríades e que cousas deixaríades igual que nesta actuación? Wow. Veña, empeza ti que eu xa teño pensado. Sei que te decir. Mira, eu teño unha moi bo amigo meu, que decía que mellor sería peor. O sea, nós a nivel artístico, por suposto, sempre pensamos en máis alá e sempre, bueno, como eu como bailarín, pois podo decir, pois me equivoquei nesto, no outro, cambiaría esta cousa. Pero creo que o sábado todos salimos con un sentimento de que o que se fixo era o que se tiña que facer. E mellor sería peor, me quedo con eso. Moi ben, que guai, que boa resposta. Moi ben falado. Sí, señor. Bueno, ahora tedes que dicir algo vos tamén, Fran e Iago. La Esther, me cago na leche. Eu metería igual o único... Para ir máis alá, meter unhas lanzas de fume atrás e logo unhas explosións con cada golpe de grave para que xa fora apoteose. Pois cala que os youtubeiros dicían eso, pedían pyro, decían pyro, isto ten que estar pyro. Também aqui no chat estavam a falar disso, porque é que vocês não levaram o fogo assim a arrebentar nas batidas. É que como non cheguei a queimar o chiringo, pois claro. É que iba a dicir agora mesmo. Eu para Eurovisión levaría un chiringo detrás a Esther con chisqueiro e prendelo e xa rematar esta actuación. E unha pulpeira tamén. Todo xunto. Ai, bueno, Fran, e tú que? Pois nada, eu, a ver, me gustaría así añadir, que non sei moito que decir, pero sí que hai un traballo detrás de imaxes nosas, de xente nosa bailando detrás, de recolleitas super bonitas, que casi non se apreciou na tele. E aí me dou moita pena, porque sí que tuvemos a sorte, vos seguro que tamén, de ver algún vídeo grabado dende ali, e claro, as imaxes que había detrás eran brutais. Eran espectaculares, sí. Sí, en casi todas as non hai fronteiras, había o linguaxe de signos e non se apreciou. Casi nada. E, bueno, había detalles que aínda se perderon. Igual, ao mellor, era demasiada información, pois pode ser. Pero bueno, sí que esas imaxes están ben traballadas por Marta. Me quedou pena de que non se vían máis, porque había un traballo aí detrás impresionante. E, home, sempre se pode mellorar, pero, como di Artur, no directo, o sea, facelo mellor xa sería peor. Héctor. Eu, noraboa, porque de verdade, ainda estamos flipando coa actuación a día de hoxe. Eu estaba pensando agora máis na parte musical de Iago, porque sí que Iago se cadra
é unha putada, entre comillas, ter que en Eurovisión ir con todo pregrabado, votarías menos ou crees que melloraría a actuación se os instrumentos como as pandeiretas e demais, porque creo que as pandeiretas tampouco na actuación primeira do mércores apenas se viron, que ademais as pandeiretas son preciosas. Claro. Crees que gañaría a actuación se a música tamén fose en directo? Ti votarías de menos esa parte? Eso sempre, a música en directo sempre gaña, simplemente porque a música que está grabada, está procesada, está mezclada, masterizada para un formato, entonces sona como, por así decirlo, aquí. E se metemos as pandeiretas reales máis a percusión real, a dinámica fai isto. O que faría que realmente os impactos sonoros, tanto a aparición de pandeiretas como dos bombos e demais, daría moita máis sensación. Pero bueno, eso queríamos deixalo reservado para a Xira, que é onde realmente hai que explotar aí todo. Pero sí, é unha pena. Pero realmente como vivimos o festival por dentro, para eles sería moi complicado a nivel técnico levar música en directo a maiores das voces, creo eu, non? Porque xa andivemos de tempos moi xustos. Se houbera que cambiar de baterías, de tal, iba a haber bastantes problemas, creo eu. Sí, máis as probas de sonido, imagino. Gabi. Eu teño unha pregunta para Manu, que está aí caladiño e Manu sabe, ten que saber de todo do festival. Primeiro, gostaríame saber que impresión tiveches a primeira vez que viches a actuación das Tansugueiras e despois a última impresión que tiveches cando viches a última. Pois menos un compromiso. Pero que pasa cas miñas preguntas? Sé sincero. Porque estamos no diante, ¿no? Sinceridade. Non, é porque non foi a ver o final, quero dicir. Ese ensaio que foi o mércores pola tarde, ás 5 da tarde máis ou menos, marchei bastante non, algo entre decepcionado e cabreado, pero porque en realización era unha desfeita. O sea, o que decía, non sei, era Iago, eses visuais de Marta tan bonitos, tan representativos do que significa a canción, do que simboliza a canción e da homenaxe que fai a canción, non se apreciaba absolutamente nada. A realización deslucía completamente o ritmo e a atmósfera da canción, o sea, unha canción super trepidante, impactante, e o ritmo da realización foi realmente, incluso na final, foi decepcionante. Non tan decepcionante como na semifinal, que foi a peor realización das 13 cancións, pero sí, marchei entre decepcionado e cabreado, porque obviamente eu, ainda que neste caso eu iba a cubrilo e son eurofan e entendo un pouco todos os anos que se vai facendo e tal, pero neste caso o meu vínculo emocional é moi grande con esta candidatura, non, con esta canción, ca proposta delas e con elas tamén. Entón, eu marchei triste para casa, cabreado e decepcionado porque esa mesma noite iban a decidir. Ao final xa non facía falta, obviamente, a mañana nunha realización, porque xa vimos o que pasou, pero igualmente a nivel profesional, que tamén lle pasou a Marta Sango, nese caso, no seu caso con sonido, estar preparando durante varios meses unha proposta dunha profesional a todos os ámbitos, visual, musical, directo no caso delas, coreográfico, creativo, e que despois de tanto traballo en eses 3 minutos te lo destrocen. Vostedes esa sensación? Bueno, sí. Quizás non fomos tan conscientes, pero eu sí que teño un pouco de sensación, sobre todo na primeira, sí que teño a sensación de que non se veu o que se tiña que ver, de que o que nos queríamos amosar non se vira para nada. Tamén, pois, botándolle unha man, tamén, nese ensayo, que foron 15 minutos, era a primeira vez que se subían ao escenario Arturo e Olaya. E eu tamén podo entender que o resto dos ensaios foron, bueno, pois, 3 ali os pobres, 4, perdón, que xa estaba Aida, que, claro, supoño que os cámaras nin saberían, por moito que yo dixéramos por escrito, nin se imaginaría por onde iba a pasar Artur, por onde non iba a pasar, aínda que intentamos marcar un pouco o que facía Olaya, que Silvia intentou facer a súa parte, así de movimento, bueno, pois non chegamos a... O sea, non dou tempo. Quero pensar que non dou tempo.
Gabri. Eu teño curiosidade por saber como foi un pouco o proceso creativo da elaboración da coreografía e tamén de como se empastou un pouco coa escenografía, os trazados das cantantes e tal. Como se artellou todo iso en prazos e creativamente? Teño moita curiosidade por iso. Pois mira, a min chamoume Fran, estaba eu subíndome a un avión para Budapest a última semana de decembro. E se enterou todo o avión. O sea, eu, vamos, me loco. Chimpaches. Dios mío, home, claro, que isto foi unha maravilla. E despois nos quedamos, o primeiro día foi a primeira semana de xaneiro, que quedamos Fran e eu solos, e foi un pouco a montaxe do que é o contido, o sea, os pasos de baile, ¿no? O bruto, digamos. E foi super fácil, Fran e eu traballamos moito xuntos, inda que moita xente pensa que somos gotas de agua bailando porque o parecemos cando somos super diferentes bailando, pero super Pois non o parecía, no directo. Sei, pero somos dicir... polos opuestos, tamén é unha cousa maravillosa que nos pasa, pero nos é super fácil bailar xuntos e igualarnos, entonces el traía mogollón de cousas pensadas, eu simplemente lle din a miña visión, e foi super fácil. E despois, o seguinte paso xa, a seguinte vez xa foi a necesidade de quedar con elas. Para eso que decías tú, porque necesitábamos situalas no escenario, donde se que mover, como iban a estar elas cómodas, nos queríamos a mirar o de Aida. Sobre todo, o noso que pensábamos todo o rato era que o noso lle fixese fácil a elas todo o que elas tiñan que facer, que era moito. Cantar e verse no escenario desa maneira é super complicado, entonces... E despois dese ensaio que tuvemos así, máis con elas movéndonos un pouco, xa o seguinte xa foi meter escenografía, facer unha especie de montaña máis ou menos feita simulación, simulación de montaña para intentar traballar con eso e xa empezar co que era minuto a minuto, paso a paso de toda a coreo. De todos os xeitos ali, despois, obviamente, cando nos subimos ao escenario de Benidorm, algo cambiou, non a nivel coreográfico, pero sí que Fran e eu, pois, decidimos entre a semifinal e a final, pois, mira, aquí nos temos que mover un poquinho máis, aquí menos, aquí las están máis cómodas, menos cómodas, e todo se vai cambiando, pero foi super fácil, o sea, ao mesmo tempo, como foi moito traballo, é super fácil traballar con ela, super fácil traballar con Fran, con algo que che vou contar, entonces, digamos que todo foi, en moi pouco tempo, moito traballo, pero super fácil e rodado, o sea, non todo fluido. Que sí. Pois ten Fran moito que mérito. conte o seu traballo, que ten moito... Moi ben falado. Que maravilla. Moi ben falado. Eu iba a dicirvos que mérito ten eso, porque ademais estades fartos de repetir que eso desos que o equipo máis grande que chegou a Benidorm, e claro, tanta xente, aparte no medio dunha pandemia, que tiñades que ter todo atado e ben atado, é que ten un mérito increíble, e facelo en tempo récord, que tamén é importante. Éramos tan grande o equipo que eu sempre, a delegación galega, eu decía, tiñamos xa como un trozo do hall do hotel para nós, o sea, ali todos os sofás, e o primeiro día chegou Maxim Huerta e xa se sentou ali e xa lle preguntabas de comunicación do noso equipo. Bueno, e mañana que tengo que hacer? Mañán a onde teño que ir? Xa era alucinante. E cando nos viron chegar ao estadio, decían, pero todos estes son desos tan xugueiras. E nos sí... A tope. Tal cual. Bueno, agora que temos connosco a Manu, imos incorporar tamén a outra compañeira que estivo ali en Benidorm, seguindo, bueno, a cara B deste certame, que é Alba Mancebo, que non colle, así que vouche dicir, Gabri, que nos vemos, vale? Démonos un pequeno guiño. Gabri, chao. Moitas grazas. Vamos a dar paso a Alba Mancebo, que é a nosa 10ª... Hola, Alba. Que está aí en Vimianzo, ¿no? Hola. Hola. Hola, boas noites. Hola. Ui, esa Oye, reña de entramos aí un Vimianzo. pouco... Vale. Bueno, a ver, é que a partir de agora imos entrar en territorio... De salseo. Entón, imos facer un pouco de, bueno, contar o que non se viu e analizar un pouco que pasou con esas votacións que tanto nos deron que falar. A ver, para empezar, para os que se incorporan agora, Radio Televisión Española convoca unha conferencia de prensa esta tarde ás 7 para ofrecer os datos xa pormenorizados do xurado, ata certo punto pormenorizados, porque deciden dalos por persoas, pero non atribuídos a unha persoa concreta, senón dunha forma anónima, entre comiñas. A ver, iso tamén ten unha explicación por parte de Televisión Española, porque parece ser que os membros do xurado están recibindo ameazas, incluso ameazas de morte. Ese é ti, Alba. Ese é Alba. Pode ser? Non, xa non. Non. Había aí unha motosserra. Non. Vale, se quitamos a motosserra. É a ventoinha do computador. Entón, agora desglosamos os datos, pero
eu quería un primeiro titular teu, Manu. Como viches o tema das votacións? Veña. É que, a ver, estos son todos suposicións. Xa sabemos que neste caso nos son as accións que percibimos. É certo que eu persoalmente vivindo dunha maneira determinada e cunha teoría determinada, e unha vez rematou a rolda de prensa deste caso da gañadora que foi Chanel, me entrei en Twitter e vin que non estaba tolo. É dicir, que eu vivino nunha burbulla no público neste caso, co resto de colegas e demais, a prensa tiñamos unha teoría, eu realmente non era consciente de do que estaba pasando en Twitter, e despois pois vin todos os hashtags de Tongo e toda a parafernalia. Eu teño unha lectura, pois bueno, a versión que podo dicir pública, conleva que se cadra interesaba pois que a canción gañadora fose Chanel. E de feito, con dúas das votacións do xurado é bastante obvio. Xa non digo tres. E bueno, penso que foi un pouco unha pequena manobra, porque eu sí que considero que houve unha manobra, sinceramente. Pero como isto é o que non se pode probar, non? Pero bueno, coido que moitos medios investigaron, deron incluso cronoloxía dos feitos do que viron compañeros de prensa de que chegaron o domingo, ao igual que os artistas, a Benidorm. Entón, eu creo que, bueno, que hai algo aí. Vale, rapaces, non se trata de que vos molledes neste aspecto, porque claro, é un pouco complicado. Eu entendo perfectamente que a parte non é o voso papel. Pero eu supoño que sí que podedes dicir que estades decepcionados, non? Coa votación do xurado, en xeral, non? Sí. Eso sí que se pode dicir, quero dicir. Sí, evidentemente. A ver, o que sentimos no momento das votacións da semifinal, eso sentímolo nós e sentíuno moitísima xente. Entonces, para nós, realmente creíamos que íbamos a levar unha das máximas puntuacións. Eu creo que todo o equipo, non? Entonces, quedar fora realmente dos 4 primeiros sí que foi sorpresivo. Non era de ser primeiros ou nin incluso segundos, pero quedar fora sí que foi como un shock e, bueno, non lo esperábamos para nada. Sí, sabíamos que quintos non éramos, non? Queríamos pensar. De feito, cando dixeron o cuarto, o terceiro, o segundo, nos agarramos todos detrás dicindo, hostia, vamos a dar o primeiro. Sí. E quedamos de quintos, e quedamos dos. Vaya. A ver, de feito, non o puxemos agora por falta de tempo, pero houve un rapaz que por certo, saudamos desde aquí, que o convidemos a vir, pero que non puido vir, bueno, que fixo aí un resumos de vídeo onde a nosa reacción era un poema, porque nos estábamos todos, e de repente, que pasou aí, claro. Foi unha cousa completamente sorpresiva para todo o mundo, que dicir, ninguén esperaba unha cousa así. E logo despois, Artur, na final, eu teño esa sensación tamén un pouco de que vos xa estabades mentalizados de que aquilo iba a continuar así, non? Bueno, eu a semifinal sí que a vivín un pouco con, bueno, máis pena, digamos, pero ao final non, ao final eu creo que cando un xurado ten un criterio artístico ou do que sexa, pois se vota nunha línea, en 3 días, por moito que ti fagas ou desfagas, non pode cambiar. E creo que se hubiera sido do revés, e incluso se hubiéramos ganado, hubiera sido absolutamente incoherente. O sea, eu non hubiera entendido a decisión. Entonces creo que si nos esperábamos, o sea, era esperable, eu non contaba con outra cousa, e sigo dicindo que eu quedei feliz polo que votou o público. Vale. Todos. Sí, claro. Esa é a vitória. Vale. Esa é a vitória, ali dixémolo. Pois imos repasar xustamente o que votou o xurado. Aí está. Saímos tan pequeniños, pero é para que se vexa claramente a pasada de resultado que houbo para Tanxugueiras. É dicir, o 70,75% dos votos do televoto foi para Tanxugueiras e a seguinte foi Rigoberta con un 18,08%. A vos como se vos queda o corpo cando vos din que o 70% da xente vos votou a vos? Eu salindo do conservatorio hoxe e tiña moitas mensaxes e eu non sabía do que estaban a falar, e digo eu. Me dixeronme que se fixeron públicas as votacións. Eu pensei que, bueno, que se fixeran públicas, pero que unhas supuestas, pero cando vin que fora Radio Televisión Española a que puxo os resultados, alucinei, a verdad. E os 70 sí que non o esperaba. Esperábame forte, pero non
non barrer desta maneira. Isto em termos de pontos, quanto é que valeu? Em termos de pontos? É que ese é o problema, Claro. verdad, Manu? É que isto valía un 25%. Claro. Sí, non valía o era- 25% e ademais, explica, Manu, porque que problema temos co sistema de atribución de puntos? Que era un sistema non balanceado, é dicir, os xurados Claro. sí que tiñan uns puntos individuais e, polo tanto, proporcionais ou máis ou menos proporcionais ao seu gusto, mentres o televoto non era proporcional, estaba escalado cuns puntos asignados á orde orde de votación, neste caso, o Xugueiras porque tiña a máxima puntuación, pero estaba asignada a puntuación desde o inicio. O segundo xa tiña unha puntuación asignada que simplemente eran 5 puntos menos, o terceiro 5 puntos menos. Entón, claro, non era representativo e, por lo tanto, era un 50-50 que entre eles dous non eran equitativos, eran desiguais. Eso foi a crítica que unha vez se publicou o sistema, que realmente non foi publicado ata unha semana e media antes da final, foi cando todo o mundo dixo, bueno, pero isto é un 50% que non está balanceado, non é equitativo entre os dous. E fíxate ti, ao final, podía ser que, bueno, que a combinación de votacións non influíse este sistema, como digo, desigual, pero neste caso influiu e tanto que influiu. Mesmo, non é? Mesmo, sí. Vale, isto con respecto ao televoto que, como dicíamos, conta o 25%, non? Pero que logo despois veu o famoso voto demoscópico, e o famoso voto demoscópico está un poquinho máis axustado, imos ver os resultados, vale? Aí sí que é certo que estades un poquinho máis pegados a Chanel, vale? Que hai unha pequena diferenza, moi, bueno, E aí diría xa hai dun menos punto. diferenzas entre todos, xa. Xa están entre o 10 e o 14, o sea... Sí, que eu creo que aquí non esperábamos ter o primeiro, porque como non levamos na semifinal, e Rigoberta quedara, creo que de primeira tamén ou non sei quen quedara primeiro na súa, pois nos contábamos con non levar o aquí. Eu, de feito, antes de actuar, eu dixen, se leváramos os dous do público sería o mellor que nos pudera pasar. Manu, corríxeme, porque non sei de forma clara, pero o xurado demoscópico tamén votaba con puntuación, non? Non era un voto directo. Esta porcentaxe que se inventou o secretario de Radio Televisión Española é moi bonito, pero non é representativo para nada da votación total. Claro. Por qué? Porque as chamadas e SMS son individuais, é unha chamada, un voto. Pero as 350 persoas que votaron dentro dese sondeo demoscópico votaban como Eurovisión cunhas puntuacións de tal maneira que votaban a todas as candidaturas cando exercían o seu voto. É dicir, por porcentaxe carece de sentido. Entón, deron as puntuacións así na rola de prensa, pero non ten sentido. O normal sería dicir o número de puntos que ten cada un, que tamén os dixeron, pero o dixeron así como de segundas, e nese caso sí que se ve máis a diferencia entre cada unha das candidaturas, porque sí que ten uns puntos asignados en base ás votación de todas as 350 persoas que forman parte deste xurado demoscópico. Alba, que estaba... Perdón. No, porcentaxe, eu creo que é a porcentaxe da diferencia entre 30, 25, 20... Non, eu creo que fixeron esa porcentaxe. Eu penso que sumaron... Eu penso que sumaron todos os 350 votos polas votacións de cada un, polos puntos que asignaba cada unha das 350 persoas, e dese cómputo total de puntos dixeron o porcentaxe de puntos que asignaban a cada un deles, pero non ten xeito, teres que dicir pois o número de puntos. É como se en Eurovisión sumasen todos os puntos atribuídos e dixeranche que Salvador Sobral levou o 13,5% dos votos. Non, levou 700 e pico votos, ou que sea. Dicía eu que Alba, que estaba en Benidorm e aparte estaba nun sitio onde estaban vendo a gala e todo o demais, eu creo que o apoio popular tamén se notaba, non? Ali, cando estaba en directo vendo o espectáculo, é dicir, cando saíron tan xugueiras, ali sí que se notaba que había xente que apoiaba do público común que estaba ali en Benidorm, non? Sí, de feito nos alucinamos. Sí, nos alucinamos porque, claro, ao final estás en Alacante e había un montón de participantes que eran da Comunidade Valenciana, creo que eran dous ao final, dous finalistas. Cando saíron as Tanxugueiras foi unha pasada porque todo o mundo nos bares, todo o mundo, a xente que estaba diante das pantallas se puxo a berrar e para min o fundamental foi cando aturuxaron que todo o mundo se puxo a berrar despois do aturuxo e dixemos, nos, bueno, aquí está feito todo. Foi o que pensamos, os que estábamos ali, os galegos que estábamos na praia de Benidorm.
E despois, cando deron as votacións e todo eso, fui un baixón porque todo o mundo pensaba que ían ser, e cando empezaron a repartir os puntos e de repente se viu que a gañadora era Chanel, que quedou todo o mundo calado. De repente a festa que estaba armada na praia, quedou todo o mundo en plan, está pasando isto de verdade? A verdade é que foi moi bonito ver que estando noutra comunidade autónoma, que todos o sabíamos máis ou menos, porque todos vivimos agora nas redes sociais e sabemos o que hai. Pero foi bastante bonito ver ali o apoio tamén a Stanxu, ali in situ, da xente berrando, vamos. Agora, xusto, falando de Alacante e todo eso, xusto en Twitter tamén nos respondeu agora un par de persoas da comunidade valenciana dicindo que votaran polas Tanxugueiras e todo iso. Entón... Bueno, apoios tiveron de todo tipo, de todo tipo, por apoios que non sexa. Imos coa parte máis delicada de todo este invento, vale? Que é como votou o xurado, vale? Que é co que, bueno, que non estamos de acordo, que discrepamos. Esta é a votación, vale, do xurado. Bueno, poñer así cara a un lado para que vexades ben o cadro completo, porque, bueno, aquí sí que se ve como votou cada xurado. A ver, Radio Televisión Española, insisto, non quixo desvelar, ou polo menos eso dixeron na conferencia de prensa, o nome de cada unha das persoas que votou cada persoa, porque estes membros do xurado están recibindo, bueno, pues insultos, ameazas de morte, e iso é o que tampouco pode ser, quero dicir, isto non deixa de ser un concurso. Eu creo que unha das cousas que vos engrandeceu como candidatura, e aí falo de vos, rapaces, foi o feito de que, cando pasou todo, felicitastes a gañadora, tivestes unha deportividade increíble, e eu creo que iso tamén se merece un aplauso, non? É que foi o que eu dicía que nos deron, que todos vós, todo o equipo de Tanxugueiras, que nos destes unha lección a nós que estábamos, bueno, nós que estábamos retransmitindo, pero falo de nós tamén, todos os galegos e galegas, porque estábamos todos como super cabreados, e foi conectar cas Tanxugueiras e ver esa felicidade e dicir, pois mira que lección nos están dando, sabes? Que de verdade hai no que tomar así e xa está. Bueno, pois damos un aplauso. Bravo, por reaccionar así. E agora entramos en materia. Imos meter aí o dedo. A ver. A ver, Esther. A ver, que votación lle deron a Tanxugueiras ao xurado? A ver. Bueno. Primeiro falamos da táboa e logo falamos de información que temos nós. Sí. Vale, imos primeiro cos feitos. Pero, a ver, imos dar información, pero... Ímola contextualizar primeiro, vale? Sí, relax, a ver. Venga. Xa me estou poñendo nervioso. Calma, é Vilster. Calma. Xa che dicir que non te poñas nerviosa, veña, dalle. Sí. Bueno, por nada, como estades vendo na táboa, Tanxugueiras non levou ningún 12, levou a mínima nota por parte dun membro do xurado, que é ese 2, que chama atención porque, como podemos ver, todos os dous foron para o pobre Gonzalo Hermida, porque era un videoclip, e, bueno, non puido defender o seu tema ali en directo e todo iso, e, claro, chama atención que esa persoa lle dea un 4 a Gonzalo e un 2 a Tanxugueiras. Bueno, es que non me voy a enfadar. Ya, falade vos, comentade vos. A ver, que moito sentido... A ver, eu creo que a parte máis crítica de todo isto é ese 2 de aí. Bueno, o 2 e o 4. É o 4. Sí, pero máis o 2. Porque, bueno, a ver, o 4 tampouco ten ningún sentido, pero é que o 2 chama moitísimo a atención. Non, é máis que nada, porque, bueno, se comparamos tamén ca táboa, a mesma persoa que lle dá a mínima nota a Tanxugueiras dalle a máxima a Chanel. Manu. E o xurado número 3... Tamén vemos que deu un 12 a Chanel, un 4 a Tanxugueiras e a outra favorita doulle un 6, casualmente. Sí. E un 10 a Shane, que procedía a canción do mesmo asesor que foi escollido por Televisión Española, que escolleu Slow Mo neste caso. Sí. Sí, ese 10 de Shane aí polo medio canta un pouco a Traviata, non parece? Non? Sí.
Canta un pouco, queda así un pouco raro. Tamén o xurado número 5 tamén lle deu a Xen un 7, a segunda máxima puntuación. Que é o xurado que estaba falando Esther hai un momentiño. Eu concordo com o Mano totalmente. Porque os outros, o 1, o 2 e o 4, mais ou menos as pontuações estão parecidas. E o 3 e o 5 salta muito ao olho, porque têm pontuações totalmente diferentes. Eu estou, por exemplo, co xurado estou de acordo de que exista o xurado profesional no Benidorm Fest, igual que noutros festivais, pero o que sí que non estou de acordo é que teña tanto peso unha persona dentro dese xurado. Por eso digo que sería interesante aumentar o número de persoas que conforman ese xurado. Por exemplo, en San Remo non sei cantos, bueno, o xurado profesional, que son periodistas especializados en música, non sei se son 150, non sei o número exacto, pero vamos, que é unha barbaridade de persoas. Entón, a mí o que me chirría non é ese 2, porque, bueno, as persoas teñen a súa opinión, e ao final é o que falabades antes, non son profesionais do seu e teñen esa opinión sobre unha actuación concreta. Pero que unha persoa de repente lle quite 10 puntos a Tansugueiras, que con eses 10 puntos ahora mesmo serían as gañadoras do Benidorm Fest, a mí o que me chirría do concepto do xurado. O sea, se aumentan o número e hai un xurado profesional onde as diferentes visións, pois me parece ben, pero claro, isto, dende logo, non é nada obxectivo, o sea, para nada. Héctor, quizás a solución poida pasar porque o xurado teña un peso menor, por exemplo, un peso de 40-60 con respecto ao televoto. Podería ser unha solución, non sei, Eu por apuntar solucións tamén para a próxima, para que non volva a suceder. É que é moi difícil, dar con un sistema de votación que a todo o mundo lle parece xusto é unha cousa super complicada. Eu aquí tamén había mogollón de debate durante a semana de se era necesario realmente ter un xurado na final ou nas semifinais do Benidorm Fest, cando realmente había un xurado anteriormente que xa escollía como as mellores cancións para representar a Radio Televisión Española ou a España en Eurovisión. É dicir, realmente fai falta ter un xurado que escolla as mellores cancións e despois ter outro xurado que volva a votar polas cancións que xa están escollidas como as mellores. É dicir, cantos xurados fan falta ou cantas semifinais de xurado fan falta para pasar a criba. É moi difícil, pero ao final tamén eu creo que eu se cadra tiraría pola vía que comentaba Ricardo, de diluir o número, ou de polo menos tamén, ou establecer criterios máis obxectivos para o xurado, de decir, vale, pois avalíase canto en directo, avalíase posta en escena, avalíase baile, avalíase se afinas ou non desafinas, pero tamén o xurado nesta ocasión era máis, xa o comentáramos nas semifinais e na final nos directos, que estaban máis orientados á escenografía e ao mundo das artes máis visuais que ao mundo do canto. Se fora alguén que avaliase máis a parte de canto, estou seguro que nese lugar as Tanxugueiras non terían discusión, vamos a votar. Ainda que só fose polo aturuxo de Olalla xa, deballe 1000 voltas a calquera, porque facer iso en directo... que eles tuveran como uns criterios o que distingue, unhas cousas definidas que despois eles de feito viríalles tamén xenial para defenderse, porque para defender polo menos cales foron as razóns polas que escolleron unha cousa ou outra. Claro, porque non sabemos cales son os criterios, non, rapaces? O que vai estar claro... Hoxe Televisión Española non soubo responder a esa pregunta na rolda de prensa. Claro, é que non soubo... Xa. O que vai estar claro é que pro ano que ven vai cambiar, vamos. Iso fixo. Bueno, debería, porque... Pero comentármoslo tamén antes, é dicir, que pedimos criterio obxectivo nun voto dunha semifinal ou dunha preselección nacional e ao final despois, cando estamos en maio e hai o voto do xurado, é a cousa máis random ás veces que te poidas botar a cara, é dicir, que de repente entra xeopolítica, entra miles de historias que ao final a min pareceme máis chula unha canción que a outra, pero é que un xurado podelle parecer mellor tema o tema de Gonzalo Hermida que o tema de Shane para votar nunha preselección. Pareceranos máis ou menos injusto, pero lamentablemente é o que é. Sí que é moi... Vendo así, ademais marcado en verde e en amarelo, notas claramente que aí eses patróns estaban un pouco regulinchi, pero é o que foi. Veña, vou me mollar un pouco. A ver, móllese. Veña. Veña, móllate.
Creo que a pena de todo isto, ao final, está en que cando os criterios non están absolutamente claros de primeiras, o que fai todo despois é ensuciar moito. E ao final, o sea, Chanel si te posa, bueno, a ver un pouco todos os votos, Chanel foi a segunda no demoscópico, foi a terceira no televoto, tuvo o voto do xurado, o sea, non foi unha injusta ganadora para nada. Que pasa? Con todo isto que se formou de que non se sabe cal é o criterio, cal non, se todo hubiera estado claro de primeiras, non habría absolutamente ninguna discusión. Un xurado é un xurado e ten o 50% dos votos e isto sabíamoslo todos cando fomos ali. Entón, agora podemos estar máis ou menos de acordo. Que pasa? Con todo este secretismo, digamos, ou esta cousa de que non sabes eso, cal é o criterio, como é, como... Ao final o que fai é ensuciar mogollón a Victoria de Chanel, que é unha artistaza, e despois pasa destas cousas de que ao final o xurado pois leve críticas e demais cando tampouco eles teñen o seu criterio e é seu e para eso se puxeron aí e votaron, non? Pero é unha pena, o sea, a mí me quedou un pouco de pena a sensación de decir, bueno, que despois de todo bonito que foi un festivalazo, porque unhas artistazas de la leche, o sea, que podían ter un festival aí para moitos anos moi potente, que se quede un pouco esta sensación de esta nube de que pasou aquí, non? Foi unha pena, a mí me deu un pouco de pena. Xa. Fran, Iago, queredes dicir algo? Non sei, eu creo, é dicir, o único que me gustaría decir do xurado, e que me gusta pensar así, que eu creo que si hubo algún tipo de, bueno, non sei se chama estrategia ou o que fora, eu creo que igual foi unha estrategia individual de cada un, non? É dicir, si cada un do xurado, imagínate, eu estou de xurado, pero me encanta é dicir, me encanta como fai unha persona, pero sei que outra é favorita, abaixo, para que gaña, que eu digo. Creo que como moito habería cousas desas que pasa que nos veu moi mal. Pero sí, o que creo que simplemente que por gustos hubo, pois, sobre todo, dúas persoas do xurado que non lle gustábamos nada. Pois non pasa nada. É dicir, non lle podemos gustar a todo o mundo. Está nese 30% de xente que non lle gusta. Pero bueno, non pasa nada. Ten que haber de todo. Bueno, aí tiñamos o detalle. Eu sei de a quen lle gustamos moito tamén do xurado, Vale. Sí, Ahora imos entrar no latriqueo. Veña, imos entrar no latriqueo. A ver, sin poder desvelar moitas cousas, porque, a ver, cando Radio Televisión Española non dá os nomes de cada un dos xurados eu entendo perfectamente, o sea, no momento que hai que pasan certas líneas, é por algo porque exactamente o que non se pode facer é acosar, nin insultar, nada desto, porque nin a Chanel, nin o xurado, nin a ninguén. É igual que os árbitros de fútbol, igual, quer dicir, podes protestar pero a certo punto, quer dicir, podes manifestar o teu descontento do que ti queiras, o que non se pode facer é ameazar de morte, por aí sí que non imos. Non, claro. Pero sí que imos dar, a ver, algún datiño para saber como foron as cousas. A ver, estes son os membros do xurado, vale? Do Benidorm Fest. E falouse moito estes días de que o xurado... Agora vamos dizer quem é que deu dois. Non, a ver, falouse moito... A ver, calma. Falouse moito de que o xurado internacional votara máis a tan xugueiras que o xurado español, neste caso estas rapazas españolas, vale? Que forman parte do xurado, vaya. Entón, a ver, empeza ti, Esther. Empezamos polo principio, veña, empeza ti. Bueno, a ver, claro, sí, o que se comenta é que o xurado internacional sí que as apoiaba, de feito, Maxim comentaba noutra canle que lle constaba que o xurado internacional quedara maravillado cas tanxugueiras. Aquí non revelamos nada novo, quero dicir, isto xa o dixo o presentador da gala noutra canle, vale? Bueno, está claro que polas votacións sí que hai algún membro que sí que tira máis polas tanxugueiras. Sí. Bueno, nós, na festa de despois da gala, que estivemos ali con Bosco no recibidor do hotel, bueno, ali había moita xente, e ali estaba un membro do xurado que de feito ni sabía que estaba, o deseñador da vosa roupa, sí, Jorge. Dixo, que está aí un membro do xurado. E eu, onde? Vamos onda el. Entón, vamos onda el. De feito, mira, eu estaba me sacando unha foto co vosso maquillador, con Miguel, non se chama Miguel. Con Miguel, sí. O día seguinte pasaron unhas fotos e digo, pero se sale aí do xurado que se me colou nunha foto.
Bueno, pois aí está. E Vese tamén a máscara de Carlos, porque estábamos ali todos Sí. falando con el. Bueno, Ajá. en fin, que abordamos a este pobre señor. Preguntamos, bueno, dixamos que éramos da Televisión de Galicia, e preguntamos polas Tanxugueiras, evidentemente. Entón, o que nos dixo foi, literalmente, que Tanxugueiras era too much. Too much. Too much. Too much. Esta foi a de Ricardo Dibucheo Deluxe. Exclusiva. Aquí hai grelo. Que Tanxugueiras era too much. E díxonos que era demasiadas cousas para entenderse, porque eran 3 mulleres, dous bailaríns, unha mensaxe, unha historia, e que eran demasiadas cousas en 3 minutos, e que iso non iba a entender a xente. Entón eu dixen, bueno, non vai entender a xente, pero o pueblo, como eu dixen nese momento, Aí saiu o Bilester. Sí que o entendeu, entón, como me dis que non vai entender a xente en Eurovisión, sei que arrasaron. E dixo que sí, que Tanxugueiras era unha proposta que tiña que estar no Benidorm Fest, que estaba a altura, que bla, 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 pero que para ir a Eurovisión, pois que non se iba a acabar de entender, vaya. Vale. Entón, pois nós quedamos un pouco, pois non hai fronteiras, sabes? Non las hai. hai. Sí, un pouco tantarantán. Entón, a ver, a modo de resumo, sí que podo dicir que este señor foi encantador con nós, encantador. El sabía desde o primeiro minuto que éramos xornalistas de TVG, porque nos presentamos como, Sí, como nos tal, e nunca nos dixo, oe, non comentes nada, porque se é aquí off the record, Ai, aquí no. calamos. Entón estivemos falando e conversando. E sí que podemos dicir que non nos deu, ou non vos deu a vos, a Tanxugueiras, a máxima nota, que non deu tampouco a mínima nota e que quedou polo medio. Eso é o que imos dicir. Vale? Claro, é dicir, vos Iso gustástese, que imos dicir. pero pa él non era desa proposta. Sí. Pa... E por ser sinceros, eu tamén lle preguntei claramente, dixenlle, se recibira algún tipo de indicación por parte de Radio Televisión Española, e dixo que non, que en ningún momento. Que el votou o que el consideraba oportuno e que únicamente lle dixeron que votase pensando no que el cría que podía triunfar en Eurovisión. Vale? Ese era o seu criterio. E aquí tamén vamos facer un matiz. Evidentemente, no caso hipotético de que iso pasara, estás tú que non lo vai contar, sabes? Pero bueno. Como non entenden iso? Que no caso de que Televisión Española condicionara o voto do xurado, estabas tú pensando que nos iba a contar el eso, sabes? No, home, no, a ver, el foi o que nos dixo. Eu teño que contar, a ver, eu por ser xusto, teño que contar o que el me dixo. E el dixo que non recibira ningunha presión por parte da Radio Televisión Española. E eu non teño ningún dato que acredite o contrario. Entón, eu teño que decir... Sí, teño que decir que a todos os membros do xurado, membros e membras que nos achegamos a título personal a preguntar o criterio, todas e todos nos responderon. Podemos estar máis ou menos de acordo con ese criterio, pero todas nos deron o seu criterio. E cal foi, por favor? É que vos dixeron? Bueno, pois houve de todo, houve que a quen lle gustaba máis, houve que lle gustaba menos. Un dos criterios que se comentaba así a nivel xeral era ese que decía que eran demasiadas cousas, demasiada información no escenario. Podemos estar máis ou menos de acordo, pero é un criterio, o sea, que é subxetivo de cada quen, pero por eso son un xurado e por eso estaban aí. O sea, en ningún momento a nos negaron, ni nos quixeron falar con nós, ni nada polo estilo, que para min eso dice moito tamén do xurado. O sea, eu podo estar máis ou menos de acordo coa decisión, pero eles estaban ali todos os días, non se moveron do hotel, en ningún momento escaparon de nós. E eran riquillos con vos, quero dicir, eran accesibles. Absolutamente, sí. Fran hasta se meteu ali con algún así malamente, verdad? Conta. A ver, queremos saber. Conta. Las caras, eu non me acordo. O sea, eu falei con dúas xurados 2 días, pero... O primeiro día unha conversación así entre nós, que estábamos moi de cachondeo, estábamos con Jorge, estábamos con Iago, estábamos Fran e eu e non sei que, e sin sabelo, bueno, facendo bromas, ¿no? Estábamos ao lado dunha persona do xurado, nós non sabíamos nin que era do xurado. E entonces hubo un momento super gracioso onde a persona do xurado dixo en plan, pero... Se deu media volta e se foi diciendo, pero estos están taraos. O sea, e despois supemos que era do xurado, non o sabíamos, non tiñamos ni idea. Vale. Pero digamos que estaban ali para nós, o sea, non en ningún momento escaparon nin polo estilo. Vale, moi ben. Entón, eu non vos vou preguntar quen, ollo. Pero vos sabedes, coñecedes a persoa que vos deu os 2 puntos? Sabedes quen foi? Pero non digades quen é, por favor, Non o sabedes. No. É a que vos deu a máxima? Eso sí. Creo que sí. Tinicua, por aí vamos. Sí. Entón, atando cabos... O sea, eu entendede que ao final unha persona que
que dá casi a máxima puntuación a unha proposta que despois non sale elexida, pois é normal que se achega a nós e nos lo diga, nos felicite, o sea, absolutamente normal, e a persona que non estaba xa moi con nós, pois non vai a vir a decirnos nada, non tiña nada que decirnos, é normal, o sea, isto é... Bueno, podemos constatar entón que, de algunha maneira, o xurado internacional era máis proclive a Tanxugueiras, aínda que houbo alguén do xurado español que tamén puntuou polo medio. Podemos dicir así. E logo depois houve outros dos do xurado español que votaron a a meter caña, ¿no? Sí. Podemos dicirlo así. Non sei se é significativo que foran de fora ou non. Eu aí é a parte que non... O sea, eu non sei hasta que punto en 5 personas é significativo que 2 de fora e 3 de dentro, o sea, 3 nacionais, ese xa un dato significativo. O sea, creo que son 5 personas absolutamente cada un do seu pai da súa nai, mismo Estela Manu está se mordendo. Manu tiene ganas. A ver, Manu. Significativo. A ver. Fala, Manu, veña. No, é que eu antes de que o dixera Maxín, é que estábamos ali co resto dos colegas e a punto de sair do plató, bueno, do pabellón neste caso, e precisamente a nosa hipótese era exactamente esta, sin ter nin zorra idea do que iba a pasar despois, nin que iban a desvelar máis pronto que tarde neste caso, porque están obligados por a lei de transparencia a publicar os resultados. Pensamos que, como sempre, iba a ser un medio de comunicación ou partido político que iba a reivindicar e demandar públicamente pola lei de transparencia os puntos, pero non foi así. E a nosa hipótese era exactamente esa, que o xurado, que ademais, e que aparte era un cantazo, porque, a ver, durante as votacións, os que sonrían cando pasaba un recap das actuacións se pasaba terra, ou incluso cando foron puntuadas, moi ben puntuadas polo televoto, polo sondeo, exclusivamente só aplaudían eles dous. Neste caso, hai que dicir a parte masculino porque é así. Sí. Sí, mirei, non? Pois eu vino en directo, desde a mesma grada porque foi outro compañeiro meu que gravou eso. Sí? Digo que xa solo por educación é que todos debían ser o máis, bueno, ter igualdade de un pouco de... Logo, ainda que pensen o que pensen, pois, a ver, estás aí facendo un traballo, non lle fagas feos tamén á xente, non sei. Iago, eu apreciei, así que era algo que... Ti estabas aí no escenario e vías o xurado e tal. Vos notabades iso? Que había algúns que desde a mesa do xurado vos lanzaban chiscaderas? Máis ou menos, sí, máis ou menos. Eso, e tamén, bueno, tamén no tel, ao final isto é unha cuestión de persoas, isto é como cando ti sintes ese feeling ou non fai falta dicir nada moitas veces, solo cunha mirada ou cun sorriso ou con facerte así con bo rollo, pois xa te transmite unha cousa e bueno, e outra xente non tanto, pero bueno. Eu teño unha pregunta para Manu, porque non sei se poidestes ler unha crónica que fixo un compañeiro, creo que de 20 minutos, do festival, e que falaba de que, neste caso, a xefa de delegación repetiu moito o de elixir a canción idónea. Non sei se entre os xornalistas que estabades ali, Manu, sabedes cal era esa canción idónea e por qué? Que entenden eles por canción idónea para Eurovisión? Eu creo que se están arrepentindo a tal hora de decir iso. E do lema el festival que tú quieres, recordemos. Eso foi o sumo da ironía. Pero claro, quero dicir, solo un poquito. Que quere dicir? Que é a que máis se adapta ao que entendemos por Eurovisión para eles? O que elas consideraban, neste caso en feminino, os que elas consideraban que iba a quedar mellor. E iso é verdade, e bueno, é que tamén había conversas privadas incluso comigo, e sí que é certo que incluso entre as dúas grandes gañadoras das semifinais debatían quen podería ser a máis idónea, e xa está, non podo dicir máis. Ai, de verdad, este secretismo, non podo... queda aí, non me dixo nada, ninguén me dixo nada de que iban a apoiar, sabes, simplemente que xa se cerraban exclusivamente as dúas opcións que viñan das semifinais, a pesar de que elas probablemente isto foi na segunda semi, probablemente xa tiñan os datos de televoto da primeira. Claro, e aínda así se cerraban exclusivamente nas gañadoras en Rigoberta e en Chanel.
A miña opinión é que vale, que si pa ese xurado pois as favoritas eran elas, pois a mí pareceme o máis lícito do mundo. Pero o feito de ver agora o detalle das votacións vese que estaba orquestado que o sea, chegar a quen chegar ao primeiro posto de ninguna forma podía ser tan xugueiras. E iso é o que non pode ser. O sea, que realmente, claro, porque vamos a ver, si esas persoas do xurado tiñan un favorito, pois votar según os seus criterios e logo que pasar o que pasar, pero eles de ninguna maneira querían ver no primeiro posto tan xugueiras. E iso é o que se está criticando. Non se critica que ao final vaya Chanel ou vaya quen vaya, sino que votaron para que fora quen eles querían, pero tamén para que non fora quen eles non querían. E xa está, xa me calo. Héctor, cal é a túa teoría? Que realmente para min eu a teoría conspiparanoica non son nada fan das teorías conspiparanoicas, é dicir, ao final eu aquí creo que son criterios super subxectivos, e non teño esta teoría do... Bueno, pero espera, perdón, non é nada paranoico porque explícame tú ese 2. Non, a ver, pero é o que che digo, é dicir, vendo como foi a semifinal 2 na que gañou a voto demoscópico Gonzalo Hermida, é dicir, tampouco me parece tan... É dicir, chama a atención, sí, porque non sigue a norma, pero xa o comentamos outro día, Ricardo e Maiseu, que estábamos aquí cero sorprendidos destas cousas que suelen pasar nas semifinais eurovisivas ou nas preseleccións españolas de maxia potaxa de que a persoa que vai favorita acaba terceira, segunda, quinta, cuarta, ao final a nos non nos pilla por sorpresa. Entón, ao final, o tema do voto e do xurado e do televoto, pois mira, aparecen estas cousas por arte de maxia ou por arte da ciencia dos números ou de casualidades místicas ou meigas incluso, e non me parece raro, pero sí que me parece super lícito que a xente pois pida explicacións ou pida que se dé toda a información que haxa ao respecto para poder analizar os datos. Todo o mundo tiña as bases moi claras, como tamén comentaban Artur, Fran e Iago, é dicir, sabía todo o mundo que iba e sabía que estas cousas podían pasar. Se non hai probas, pois lamentablemente non podemos decir que hai delito. Claro. Antes de nada, Iago, Fran e Artur, moitísimas grazas por acompañarnos esta noite, vale? Foi un placer. Eu creo que se abre agora, vos estades noutra pantalla e notase perfectamente que a vos estas cousas xa pasastes página. Nós estamos felices, e bueno, Fran o dice moitas veces que o que todo que tocan as tanxugueiras está claro que o convirten en ouro como se fuera semillas, pero detrás delas temos un produto bruto en Galicia que é brutal, e eso é bonito, que ahora se vai tirar da manta. E a nós nas aulas e a moitísimos outros grupos isto vai ser unha revolución e nos quedamos con esa felicidade. Claro, Iago, é o que digo eu, o que hai que facer agora é música galega, sí, pero modernita e tal, vos os dous aí inventar coreografías, que o que se leva agora no TikTok, para que saia Esther e que faga coreografía. Eu vou vos dicir que nós hoxe pola mañá en CrossFit adestramos con tanxugueiras a todo meter. Que guai. Que guai. Pois saberedes que os temas que eu de feito ainda estou no estudio a estas horas e xa estou aí cos novos temillas a voltas, o sea que... Que guai. Carai, non paras, ni unha semana te dar de vacacións. Nada, hai que empezar estas non dá tempo. Hai que quedar, e agora o que temos que facer é aproveitar moito esta onda de tanxugueiras e seguir para arriba. Seguir creando cousas, que a xente se enganche co galego coa busa música, e eso, que fagamos coreografías, que nos riamos, que vayamos a Eurovisión, que vayamos a non sei onde, que vayamos a non sei que, e que, eso, que non hai que parar ningún momento. Que se enganchen os nenos, que non sei se falastes hoxe por Sí, do rapaciño ese. Vistes o rapaciño ese que saiu que... Que pasada, hai un montón de colexios bailando xa nas escolas e facendo... Vai ser a actuación de fin de curso, xa vos lo digo. É que sí! A ver, que non... No Conservatorio de Lugo esa vai ser unha das festas da gala de fin de curso. Mira, e nos a partir da semana que ven empezamos a ir aos colexios, que temos un concurso de coles e tal. E estamos seguros que nos van a preguntar polo tema de Benidorm, estou seguro. Seguro, das tanxugueiras, como son as tanxugueiras, que son maravillosas e todo. Son as nosas Spice Girls. Claro que sí. Pois iso, que moitísimos parabéns, vos tamén estivestes aí no escenario, viviste esa sensación,
Nós estábamos con vos aí dando forza. Ao final non puido ser, pero hai que quedarse ca parte positiva e a min o que me mola é ver que o tomastes con esta deportividade e que sodes uns señores. Así de claro. A pesar de todo, a pesar de todas as polémicas, sodes uns señores. E comportastes como que sodes. Así que, uns señores E e a unhas experiencia señoras. foi moi bonita. Foi Así moi que, bonito pois, todo. Súper bonita, súper bonita. Claro que sí. E con iso imos quedar. Rapaces, descansade moito, vale? E xa, a ver se algún día falamos tamén con elas un pouco. Claro, Vale. moitas gracias. Bella, grazas a Moitas vos. grazas, un beijo aos tres. Chao. Grazas. Bueno, pois imos quedar aquí o 7 no treito final e eu quero un titular para terminar, vale? Bueno, espera, eu Dime, quería dime. contar, isto é unha anécdota, pero eu Vale, non podía conta. deixar de contar isto. Que diredes vos, unha tontería, cada xente que estuvemos nós na festa esa despois. Pois eu teño que dicir que nesa festa estaba a avó de Aida e foi unha Maravillosa. fantasía vela ali a falar con ela. Dame igual que estuveran todos os famosos, estaba a abuela ali sentada, por favor, unha raíña super linda. No, é que aparte aquela festa onde ti tamén estiveches, Alba, aí respirábase moita Galicia, a pesar de que estaba aí a delegación da Rigoberta. Quen estaba na festa? Porque eu xa me perdi. Os máis festeiros estábamos Estaban todos todos, ali, estaba todo o equipo de Tanxugueiras, estaba Que máis? Rigoberta, estaba... Eu vin a prima de Rigoberta. ¿No? Era a prima de Rigoberta que estaba por ali bailando. Para min, cando case me dá o telele, fui entrar e ver a Pastora Soler. Ai, sí, ese momentazo foi brutal. A ver, eu vou contar aquí unha anécdota que igual non Veña. debería. Sí, Conta. sí que debes, Alba, non sei que vas Isto dicir, vou verdade? falar por boca de Xulia Lomba, que foi Vale. outra das persoas que estivo na praia e que tamén veu esa festa. O momento no que eu creo que fui o maquillador das Tanxugueiras lle pedío a Pastora Soler que lle aguantara a bebida para sacar unha foto con Estrés TV. Moi fan. Esto sí se dio, señores. Sí se dio. Señor. Eu non sabía iso, O sea, non me acordo disso. Sí. É que foi brutal, porque aparte... Xa non sei ti se sabes- foi o maquillador. Eu creo que se foi o maquillador. Bueno, Ahora- pero espera, porque tamén Espera. con el temos unha anécdota moi graciosa que foi que veu Miguel, o maquillador, veu por detrás e empezou así a tocar no pelo e dixo Blanca Paloma. E eu pensei que me estaba dicindo en plan ai, que linda, pensaba que eu era Blanca Paloma e eu, pero que está dicindo? Dice, non eres Blanca Paloma e eu, no, dice, a ver, quita a mascarilla e eu, que non son Blanca É que a Paloma. máscara... E ahora vou vos contar eu a anécdota do xurado. Que nos din, está aí o xurado islandés. E resulta que o tío era austríaco. Sí, o xurado islandés. E eu, claro, eu para sacar información, I love your country, it's beautiful. Non sei que, eu falando de Islandia para arriba para baixo. E veño Galicia, vexo foto como austríaco, non sei que. Ai, sí. Que ridículo, En fin, tan estrepitoso. Pero unha a ver, risa. como experiencia, a ver, Esther, Alba, foi brutal ir ata ali ata Benidorm. Eu creo que, a ver, a nivel profesional foi unha das cousas máis divertidas, máis interesantes que imos facer, eu creo. Profesional e persoal, porque Sí. que foi todo super intenso. É dicir, eu nunca traballei con tantas emocións diferentes en tan poucos días. Entón, claro, aí xuntase moita cousa. Foi o nacemento de Abilester. Quanta Sí. cousa! E Agora queimaron pechase chiringo, o capítulo queimaron de chiringo. Evil Esther e ata que volva a ver así un... Non sei, eu que sei. Ata que volva a pasar algo grave non volves a ir a Evil Tens Esther. que dedicar un TikTok a Abilester. Sí. Xa hai moitos por aí rulando. Farase. E nada, e despois elas que tan xugueiras son maravillosas, xa mostramos imaxes en redes sociais de cando se encontraron tan xugueiras con Esther que se abrazaron, puxeronse a chorar as tres ali. Puxenme todo. Esther, quen estaba? Esther, Aida e... Primeiro e estaban Olaia e Aida, e logo apareceu Isabela. Que empezaste esas tres aí a chorar. Aí é cando notamos que había vínculo galego, aí que se notaba aí que Sí, estaba aí, sí. había moita conexión. Cosas chulas que vimos tamén. Os fans, Esther. Os fans Sí. de Tanxugueiras falando en castelán e dicindo Sí. son as mejores. Sí. Aí é onde se demostra que non era o furor como galego, sino que de verdad que estaban chegando a xente. Así que
Bueno, que elas, que sí, o que dicías tú, Carlos, que son un amor, que elas, ao final, temos que entender que elas durante unha semana estaban respondendo as mesmas preguntas cada 2 minutos. Tuveron a paciencia de aturarnos tamén a nós e ainda encima facernos sentir como na casa, porque sempre nos atenderon bueno, pues, da mellor forma e bueno, pois que eso quere agradecer sobre todo nun momento tan complicado. No, e aparte que, bueno... E hai que dicir que a deportividade, o sea, tuveron desde o primeiro momento porque ali na festa estaban todos super animados tamén. Non foi unha cousa de que tuveran chafados. Non era un velorio a festa, No. Non era un velorio. No. Ali había alegría. Estaban todos a tope, sí. Sí, moi ben, moi ben. Pero como experiencia xenial. E logo despois... máis anécdotas hai tamén. Eu acheguei ali aos pinchos por ver se había algo de interese e non había nada de interese. Por se tamén vos parece un dato a aportar. Que te achegaches a onde? Onde estaban os pinchos, tía. Pero os pinchos de onde? Onde? Que pinchos? Na festa. A paparota, non? Esperábame que a ver xente famosa que fueran os pinchos como debido, pero non era... Pero non había pinchos. Sí que había. Pero onde había pinchos? Ai, non nos vin. De verdad, non vos entrades de nada, pouco olfato, Nada. No, pero algo control. Que son pinchos? Comer, para comer. Ok. Petisquiños. Petisquiños, ok. Non me Obrigado. enterei de nada. No, a verdade é que, nós despois da transmisión estábamos feitos polvo. Quero dicir, a transmisión desde casa víase moi guai, pero tiña unha intrahistoria que o día que contemos... No, a ver, foi duro porque, nos fixemos ensaios e contábamos que, bueno, tivésemos mellor conexión. O que pasa é que, claro, chegas ali, ven toda a xente, todo o mundo mandando o seu selfie, todo o mundo non sei que, e prácticamente quedamos todos sen datos, pero que quedaba todo o mundo, calquera que fose, non? E que fixese unha conexión así e tal. Claro. E bueno, e aparte que o momento Tanxugueiras, Esther explícao, quer dicir, acceder a Tanxugueiras o día da final non era fácil. Cantos segurantes tiveches que saltar por aí? Claro, é que nós xa desde que chegamos a Benidorm, a xente de Tanxugueiras sabía que nós, pasara o que pasara o sábado, queríamos falar con elas e dixéronnos que sin ningún problema que íbamos poder falar con elas. Vale, pois nada, cando acabou todo, eu esperei a que me chamaran para decirme se me podía chegar ali aos cubículos aqueles que tiñan de camerinos e dixeronme vente que estamos aquí xa celebrando e eu, vale, vou toda a pancha, de repente venme un de seguridade, non podes pasar, e eu, sí que me dixeron que sí que podía e el, non podes pasar, e eu, pero que? Claro, a ver, é que, o que nos fixemos este sábado nunca tal se fixera. Quero dicir, nós estábamos nunha tele, Radio Televisión Española, que non deixa de ser competencia, somos teles públicas, pero é competencia de Televisión de Galicia. Entón, nos íamos ali de invitados un pouco, sabes, daquela maneira. Entón, claro, non había ningún outro medio que fixera o mesmo que fixemos nós. Sí. De feito, non entendían o que estábamos facendo. Que facedes aquí? Porque, non, é que é verdad, porque vamos a ver, eu expliqueilles o que quería facer e dixenlles, mirade, eu vou andar camiñando, non vos vou molestar, pero eu quero facer isto. E eles en plan, pero non podedes gravar o que este pasando porque é un programa en directo, non podemos gravar, pero datos, estaba todo o mundo facendo stories para Instagram desde o público, pero nós non podíamos gravar, vale, bueno, te lo compro. Pero, non sei, logo expliqueille que non, que era para gravar a miña reacción e tal, e a xente dali con cara de... Dicía, pero reacción, que é eso de reaccionar aquí? De que me falas? Claro. Que está a noticia neso? Non entendían. Claro, porque nós estábamos facendo un produto diferente que non se entendía. Non se entendía. Que facíamos nós aí con esta historia? Eu pedín, ademais, que tivese un lugar onde pudese facer a retransmisión sen máscara, explicar non sei que, e o único sitio que había en todo o polideportivo era aquel gimnasio que estaba pegado a unha piscina, que non tiña wifi. Que non tiña nada. Sí, estabas con datos tú, o sea, é bastante triste. Claro, entón o que fixemos tamén en sí mesmo era novidoso, nunca tal se fixera. E aparte que nós tíamos o hándicap de que estábamos por Twitch, que non podíamos emitir audio, que non podíamos emitir vídeo e facer unha retransmisión na que a xente galega tivese un punto de encontro, sabes? Ese era o noso rollo. Íbamos a por iso. E, por certo, teño que darvos as grazas a todos vos que estivestes apoiando todo o tempo a retransmisión, que fostes maravillosos, vale? Sí. E, de feito, tiñamos pensado plan A, plan B, plan C, por se caía todo en Benidorm, que podía suceder.
Eu xa vos lo dixen ao principio, volvo a repetir que eu, faleiro contigo, Carlos, eu ese día, a ver, paseino moi ben, pero eu como Esther por vivir eso, pero salín frustrada do directo porque realmente o directo fixéstelo vos, e xa está. O sea, eu, entre a mala conexión e todo, Pero eu tamén salín che dixen frustrada. iso. Pero ti fouches a que tiveche a sorte de ir á festa das Tanxugueiras cando acababan de... Xa, eu son moi afortunada, eu xa o sei, pero que digo que o peso do directo, de estar aí aguantando as 4 horas, dándolle aí a lengua, pois foi vos, o que eu realmente non puiden facer todo o que me gustaría, nin o mellor, da mellor forma que me gustaría, pero bueno, pois foi así. Sí. Nada. A ver, este tipo de maneiras de comunicarse moitas veces non se entenden, vale? Porque é novo, quero dicir, unha persoa ao mellor de 50 anos non entende isto do que é isto do Twitch, que están aquí falando, non sei que tal. E eu, francamente, estou moi satisfeito do traballo de todo o mundo, das vosas colaboracións, da vosa maneira de facer esta retransmisión nos condicionantes que tiñamos, sin poder ter audio, sin poder ter vídeo, facendo unha conexión sobre algo que estaba facéndose noutra cadea. E eu creo que, bueno, non sei, rapaces, como vistes vos? Eu creo que, a ver, e aparte o público respondeu, 300.000 persoas vendo o directo, ben xa por tele, Twitch ou radio. Vos como vistes? A mí pareceume moi divertido, moi divertido, porque ademais eu estaba confinado sendo positivo, que xa son negativo, por certo. Parabéns! E para min foi moi divertido porque eu iba a quedar cos meus amigos para velo na casa e cando dixen, vou estar solo, dixen, bueno, pois o beso solo non pasa nada, pero poder compartirlo con vos, falar, que tivésemos todos o mesmo grado de friquismo en diferentes termos. E despois a reacción en directo con todos vos tamén pareceume super divertido e creo que ademais super necesario que a galega tamén aposta así por este modo de comunicación porque os máis novos creo que o agradecen e é unha forma de que vexan que se fan moitas cousas na galega, porque moitas veces sempre pensan que se fai o mesmo e nós, os que traballamos ali, penses en San Marcos ou en productoras, sabemos que se fan moitísimos contidos, que tratamos sempre de dar contidos diferentes para todas as idades e me parece moi interesante. E eu creo que en Twitter tamén a xente o agradeceu e a xente nova decía que ben que a galega faga isto, non? Pois sí, está moi ben, a verdade. Ademais que as cousas se fagan virais xa fai que fale por si só o contido, sí. O que fixemos, o contido. Creo. Rodrigo, tamén a verdade que, a ver, Super Piñeiro con Sí, Piñeiro foi moi. Sí, a quen hai que agradecer ao meme de Piñeiro. Sí. Cantan os coros! Cantan os coros! E a canción o recital de Slow Mo tamén foi un momento brutal. Eu creo que para finalizar podíamos poñer o resumo da final que fixo o chaval este de Twitch. Pero Rodrigo, ti como viviches a final aí? O final creo que xa non podías máis, como que era? É sim, eu adorei estar de fora completamente, de não pertencer ao vosso país e de estar a ver completamente de uma pessoa que não conhece, que não sabe, que não percebe e de repente estar a sentir que eu estava num hotel na altura e eu falei com a pessoa responsável do hotel a dizer o que é que se ia passar, que era a final do Benidorm Fest e que queria ver e se me emprestavam o computador e de repente estava todas as pessoas do hotel, também era um hotel, não era muito grande e era assim de malta mais nova, estava tudo ligado a ver o festival e afinal não sabiam quem eram as pessoas e estava tudo a vibrar comigo e a curtir aquilo. Pá, para mim foi um prazer imenso e achei o que fizeram super interessante porque para além das pessoas que estavam cada uma na sua casa, tinhas a Esther lá bem no meio, tu num pavilhão com uma piscina, caso elas ganhassem ias-te mandar e tinhas a Alba com 2 colegas lá também a viver a parte de cá de fora e eu acho que conseguiram juntar tudo e lá está, é um programa diferente, é uma coisa única, é uma coisa que se está a fazer de maneira diferente e não é só para os mais novos, porque eu vou-te dizer, o meu pai
tem 60 anos, não perde um episódio do Apontamento Lusófono, e quando foi isto das Tanchugueiras, para além de estar a ver porque eu estou e não sei o quê, ligava-me, explica-me, mas como é que ficaram num lugar que não... Como é que não ganharam? O meu pai, que é italiano e que tem 60 anos a vibrar com isto. Portanto, acho que o conteúdo que se faz aqui é ótimo e vocês são todos incríveis e eu tenho um carinho muito grande por todos. E, mano, tu és uma enciclopédia, pá. Mas não é enciclopédia que nos faltou no día da final. Non é así. Pero él estaba metido no hallo nesa final, verdad? Estabas aí dándolle duramente. Sí, e pasa que quedé sen batería, o sea, levei unha power bank destas, pero é que non me daba, porque eu tamén tiña conexión coa nosa web e ao final, cando me quedaba un 5%, tiña que despedir, e despois, claro, a vos non puiden atendervos, e deu moita pena por non entrar, entrei só aquela vez que foi na primeira semifinal antes da emisión, e deu moita pena non participar, a verdad. Héctor, dicíame... outro día fora de cámara dicíame sí, é que moitas veces estamos moi pendentes dos condicionantes técnicos e é certo que estamos falando tamén dunha xeración dos máis novos que como xa están afeitos a que a mellor a calidade de vídeo tampouco se xa para tanto, non pasa un pouco... Sí, é que eu creo que é así, ao final tamén, é dicir, un novo medio tamén tens que ter en conta que as formas de comunicar moitas veces non son perfectas, e se cadre moitas veces mellor, pois iso, ter a Alba na praia, ter a Esther falando cas Tanxugueiras, ter a Rodrigo desde Portugal, ter a Ricardo que igual noutra situación non podería estar conectado con nós, ter tamén a Manu ali in situ, escoitar que igual Manu non pode falar contigo porque están pasando cousas, é dicir, que ao final tamén te tens que adaptar a que se están pasando cousas, quizáis é mellor priorizar que están pasando cousas e deixar de que eu entendo tamén que na túa situación cando me comentabas en plan, Carlos, levas moito tempo na televisión de Galicia, levas moito tempo facendo programas en estudio, levas moito tempo microfonado, con cámaras HD, con demais, entón pasar aquí a estar nun lugar pequeno que te ven no móvil ou que te ven nunha esquiniña ou que se ve pixelado ou que o fondo ou que incluso che teñen de fondo, porque moita xente que consume Twitch tamén o ten como un pouco de podcast. Como radio incluso, case como unha radio, non? É un cambio para todo o mundo, pero por eso eu creo que ás veces apostar por este tipo de cousas é maravilloso. Houbo mogollón de xente de moitas edades diferentes que dixo que vira a emisión na televisión de Galicia, que flipou con ver un chat ali de xente que escribía nun lateral, que isto e demais. Bueno, alguén debuxou unha piroliña. Pero mira, a unha da madrugada esas cousas non asustan. Algo debuxado, xa me dirás. Non hai mellor late con Twitch, así cho digo. Como? Non hai mellor late que un Twitch. Claro. A mí faloume moita xente que de repente era como... Que está pasando agora na televisión? Non sei que é, o sea, xente maior, non sei que é, pero quedei vendo. Porque claro, ti de repente pasas, das a cambiar de canle, encontraste con esta interface que non estás habituado a ver en televisión, e a xente quedou en plan, ali, a Superpiñeiro, que era iso? Que pasaba aí? Que cousa máis rara? Se o outro estaba no bamboleo, de repente apareceu ali e tal. Era un contido que a xente demandaba, porque a xente, é dicir, en canto rematou o Benidorm Fest, moita xente quedou con ganas precisamente de escoitar falar máis das Tanxugueiras ou de escoitar máis falar da situación, e a xente que non emprega Twitter, pero onde vou ver isto? A falta do programa que parodiaba antes Ricardo coa libreta, non? Pois ao final estamos aquí no Digo Cheo Deluxe comentando a situación como se fora un post dun partido de fútbol. Era maravilloso ter un late así nunha fin de semana. Bueno, con perspectiva galega, porque era o que a xente tamén buscaba. No, ao final non che chega ao Twitter solo. Ademais, no Twitter estás vomitando tanto estes días que... Deus. Bueno, apego a primeira, non o tengo que decir. Mirade, non o quería decir, pero... Para ir terminando, tamén en homenaxe ao chaval que nos fixo os vídeos, que hai que darlle un aplauso, pero enorme. Imos resumir como foi a final e logo xa pechamos o chiringo. Antes de que iba. Así foi a final. A ver, compañeros, entón, estades me dicindo que quedamos fora de Eurovisión por un xurado? Si Tanxugueiras leva a máxima puntuación, gaña Chanel. Si Rigoberta leva a máxima puntuación, gaña Rigoberta. Non, por puntuación xa non poden gañar.
Levamos a máxima Ficaron en puntuación. segundo. Gañou Increíble, señores. Confirmamos Wow. al draxe do xurado. Non sei se nos escoitas, Esther, contanos. Vamos a poner presión. Moi indignada. Hola, no. Evidentemente non se podrá montar algo que depende de 5 persoas, porque levamos a máxima do pueblo, é que o pueblo manda, é que de verdad. Que me dá igual o xurado, que queira, a xente quera ter xugueiras. Como pode pesar o voto do xurado un 50% si o resto da xente todo quere que vaya unha persoa? Quero dicir, non é democrático. Ora, e se Portugal levasse estas xogueiras para representar Portugal? Hai moita xente propoñendo iso. Hai xente nas redes que di que vayan con Portugal. Un momentiño, por favor, porque, a ver, fíxose viral unha frase do noso compañeiro Xosé Manuel Piñeiro dicindo Polo tanto, que xa sabemos o que van votar e estamos jodidos. Con todo o sentido do humor hai que darlle a razón. Xosé Manuel Toda a razón do Piñeiro, mundo. que tal? Vamos a ver, levamos unha canción estupenda que dice: llegó la mami, la reina, la dura, una Bugatti, el mundo está loco con este party. Sí, tengo un problema, no es monetari, yo vuelvo loquito a todos los daddies, yo siempre primera, nunca secondari, apenas hago don, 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 e cantan os coros. Nesa actuación cantan os coros. Este xurado está descalificado de por vida. Impresentables. Desgraciadamente, eso que me correxiu tamén Esther de estamos fodidos, é que estábamos fodidos. Bueno, un aplauso para Alberto, que fixo montaxe. Un aplauso tamén para Piñeiro, porque foi espectacular. É brutal. Piñeiro é un meme. Ai, Piñeiro é un meme. É un meme andante. Piñeiro que deixe Bamboleo que veña para Twitch. Paga un chamamento. Tamén nos recomendaron no chat que nun momento de apuro na retransmisión podíamos poñer a Galloso que aguantaba ata as 4 da madrugada. Cando conectei con vos antes, xusto acababa de... Porque non puiden ver vos falar antes. E xusto cando entrei había ese comentario. No. E bueno, tamén o chat que é maravilloso. Bueno, en fin, compañeros, hai que ir Oe. para cama, Bueno, na TVG2 non, que na TVG2 van comer agora, pero nos temos que ir para cama, que xa é pouco tarde. E digo eu, non... Témolas no lugar, xa falaría. Sí, o Benres hai que... O Benres todo sobre o lugar. Hai que facer ese seguimento. Manu, E digo eu, non podía falar o Rodrigo co pessoal da RTP para convidar as Tanxogueiras à segunda semifinal do Festival da Canção. Para irem fazer uma apresentação. O intervalo, para fazer o intervalo. Mas eu só deixo se tu vieres também, tu, a Esther e todos nós. Temos que lá estar todos. Eu quero ir mesmo. Eu adoito ir, bueno, non é esse dia assim, mas pronto. Eu adoito ir ao Festival da Canção, mas este ano é em Lisboa, fica un pouco longe. Não fica bueno, nada, pues mira. é um instantinho, anda. Bueno. Eu despois deste apunto mo que sexa, así que con vos. Non podo dar moitos datos, pero... Pero a ver, este secretismo... Hai conversa que a RTP, desde a TVG. A ver que pasa. Ten de ver, non se pode dicir máis, non se pode dicir máis. Olines! Non se pode dicir máis. Agora tens de dizer qualquer coisa. Agora hai que esperar. Rodrigo non sabe nada, está en plan... Hai que esperar. Eu sei, mas também não posso dizer. Hai que esperar, pero... Não sei. Pero o ollo está posto. O ollo está posto, a ver que pasa. Eu só quero dicir unha cousa, ya que Manu, por favor, tes que darnos pendientes deses para todos, É unha fantasía, Por favor, pedir non coñezo as rapazas ou rapaces que o fan da Coruña que fan impresión en 3D, unha fantasía. E atopeino a fin de semana antes do Benidorm Fest. E merqueinas rollo o sábado, marchaba o mércores. Claro, o sábado e domingo non iban a mandalo, lóxicamente a Toluns. Eu marchaba o mércores a primeirísima hora, no voo de Olaya tamén, e era en plan, Dios mío, paguei ali o 24 horas, o envío seguro 24 horas para que me chegase, para poder levalas. E foi unha triunfada esa noite, todo o mundo, ai, que chulos, tal, os brincos, tal. Unha maravilla, o sea, apoiando dunha maneira un pouco simbólica a rapaciñas, joder. Que guai. Porque eu merquei uns anos dunha rapaza que é artesá. E que fai tamén pulseiras e todo iso, que eu xa merquei ese agasallo e hai que botarlle un ollo para seguir aquí. Sí.
Bueno, rapaces, Difundindo a pois pandeireta. Claro, hai para a que... próxima todos co pandeiretas nas orellas. Sí, bueno, Eu vou agora hai que... furar o nariz para pôr uma pandeireta Para pôr, aqui. sí, está ben. Bueno, rapaces, temos que ir terminando xa, que a xente aquí do chat dixo que marchaba toda pa cama e imos quedar aquí Sí, hai que ir indo, sí. sen ninguén. Imos quedar sós. Aí hai unha motosserra A moto de quen é? De quen é a Igual moto? pode ser miña, pode ser. Ah, sí? Sí, eu creo que sí, porque Pero mira, está aquí o ordenador quente, pero vamos. Vai Bueno, estoupar. Claro, pero nunha retransmisión de Twitch, ainda que entre unha moto non pasa nada. Non pasa nada. Non hai que dramatizar, son cousas da vida. Claro, Así claro. que nada. Si entra Evil Esther, pode entrar todo. Bueno, como este espazo quedou mércores Que se sempre quedou. de Rodrigo e de Esther, case Agora mellor os que demais... estábamos en Chupipandi. Sí, pero agora imos ir desaparecendo pouco a pouco. Manu, un placer, que foi unha maravilla contar con todo o teu asesoramento estes días e que és un experto chupiguai en Eurovisión. E o ano que ven, como imos presentar outra cousa e imos gañar, pois... Hombre, non sei, un Bayuca, un Berto, un algo, vamos. Claro. Aí, calquera por favor. cousa. Calquera cousa. Un placer, Manu. Ata a Nada, próxima. unha aperta inmensa a todos. Obrigado, Manu. Obrigado, eu. Moitas grazas. Alba, o mesmo, un placer. Descansa Beijinho, aí en Alba. Vimianzo e xa nos veremos dentro de pouco que seguramente faremos algunha outra aventura por aí, vale? Eso. Vamos alá. Veña, graciña. Un beixo, graciña. Alba. Chao, chao. Héctor, que foi unha maravilla contar contigo, vale? Que é un placer vos. o teu coñecemento, a túa temperanza, o teu punto de vista diferente e nada, que foi un placer, que genial o fondo que puxeches e que a ver se Graciñas a temos, vos por convidarme, un placer. a ver se temos Dímonos ocasión de noutra. facer máis cousas. Sí, Claro. cando que irades. Igual non desde Benidorm, pero desde outro sitio. Desde outro sitio, desde Onde calquera sexa. lugar. Foi un placer, Héctor. Ricardo, o mesmo, vale? Moitísimas grazas. Hai que Vexa. seguir bueno, seguramente en algunha outra ocasión faremos algunha cousa así. Graciñas por contar comigo, sodes maravillosos. Igualmente. Graciña, Ricardo, un Fortes. beixo. Fortes. E agora vou desaparecer eu. Ai, Desaparezou e Carlos. quedades os do apuntamento lusófono para despedir isto, pero por todo o alto. Obrigado, Como ten que ser. Carlos. Que És sodes un os que nos fofinho. cedides este espazo dos ai, mércores si, home. para facer esta loucura que ao final foi unha maravilla e que, bueno, que eu espero que podamos repetir no futuro. Foi Claro, incrível, é que foi unha maravilla, sobre todo, bueno, primeiro por ti, porque sempre eres o que pensa as loucuras estas que logo sempre salen ben, e por toda a xente que non me fartarei de repetilo, que toda a xente que estuvo facendo ese día o directo, que é o mérito é deles. Así Perfecto. que, pois, vémonos Guai. nós. Pois deixo vos os dous e despedido o programa, vale? Vale, veña. Un beixiño. Obrigado, beijo. Carlos. Beixiño a todos. Até já. Chao, chao. Tchau. Ai, Rodrigo, que raro ver Que maravilha. Isto foi tão giro. Gostei muito. Olha, eu tenho uma zona de Portugal que me manda muitas mensagens. Há um clube de pessoas que se juntaram, que é de uma terra que se chama Mortal. E eles são o Clube Imortal. E eles pediram para eu dizer na língua deles gosto muito de vocês, tanchugueiras, que se diz Amilitili Tanchuguili. Que? É verdade. E Ai, pronto, vá. tinha que fazer isto que eles estão-me sempre a pedir e são muito queridos e seguem o nosso programa sempre. Mimá. É um clube de pessoas que se junta para ver o nosso programa. Pois un beixo para eles e flipo que eso, que Tanxugueiras non hai fronteiras, que chegan Não a há todas fronteiras. partes. Mesmo. Olha, e gostei Mimá, tanto mimá. disto, gostei imenso disto. Eu nestes dias. tamén. Fáixeme raro que estemos aquí agora solo nós, porque estuvemos tan ben arroupadiños por toda esta xente que é maravillosa, que sabe Estaba tanto. quentinho. Si, estábamos quentiños. Estuvo moi ben. E bueno, nada, que aquí acaba esta aventura, pero é o que dicíamos, que esperamos que despois disto, que para nós foi tamén un descubrimento facer este tinglado todo, pois que Foi muito esperamos giro. facer algo máis adiante. Temos de fazer isto no Festival da Canção. Pois Igual. veña, pois iso tocache a ti. Está bem. Pode ser. Tú sácame unha invitación. Bora, temos que escolher, mas temos que escolher alguém que vai ao Festival da Canção para apoiar, para sermos a Quen sexa, o caso é ir. É? Posso escolher eu? Podes. Ok. Quando Desafio era? aceito. É em maio, acho eu.
En maio non, que é Eurovisión. Non pode ser en maio. Então é antes. A ver se vai ser despois. Mas vou arranjar quem vamos fazer. Sim, senhor. Em março. Vale. Em março. En marzo. Pois Era marzo com está N. aí xa. Está En quase. nada, febreiro marcha en nada. Xa te Pois digo. é, fevereiro é muito curtinho. Sim. Vou arranjar e vamos fazer o apoio ao Festival da Canção. Pois sí, di aí, como o Esther colleu o gusto. A ver, é que me estou liando. Como o Esther vai ao Festival da Canção, morro. Eu tamén morro. Olha, era giro irmos Esther os dois. colleu o gusto a ir de corresponsal ás festas. Home, a ver. Que non lle collería, é que foi unha fantasía, de verdad. A ver, temos que dicir que Carlos e eu, que estuvemos ali, foi moi intenso, foi moito tutti. Eso tamén é verdad. Pero Foi tutti frutti. pero que a balanza quedou super positivo, que moi ben, que foi unha experiencia increíble. Así que hai que repetir, Rodrigo. Festeo Acho que sim. cheo. Rodrigo fala Olha, que estás a ver? RTP para que Esta é mandem a pena. Tanxugueiras. Olha, vou ligar agora já. Ai, hai que facer aí algo. Mas sim, olha, até temos a bandeira. Olha, já tenho 2 bandeiras do nosso programa. Esta é das Tanxugueiras, que eu mostrei da outra vez. Ves, pero a mí ainda non me mandaste ninguna. Di aí que Pois não. eu quero volver ver a Evil Esther, por favor, non? Não é só Evil Já se Esther. acabou. Houve quem disse aqui no chat que era Sneaky Evil Esther. Já se Aliás, é sneaky porque andas assim escondida e depois atacas. É. Espera que dices. Foi aqui no chat que disseram, não fui eu, foi no chat. A Evil Esther non sale por cualquier cousa. Esta ocasión merecía a Evil Esther, pero agora xa hasta dentro dun tempo xa nada. In love con Evil Esther, por favor. A ver, é que as Tanxugueiras sabías que protexer. Eu estaba moi indignada, entón as Tanxugueiras a tope. Pero bueno, en fin. Rodrigo, Olha, tu imos para a fizeste a cama. Evil Esther no Festival da Canção, se calhar sai o Evil Rodrigo e depois temos aos Mércores o apontamento lusófono e aos Vernes temos o Evil apontamento lusófono. Pois sí, podemos facer o mércores o de verdade e logo os venres o de mentira. Sim, o dos baus. Acabamos tirándonos dos pelos. Ai, bueno, en fin, eso, Olha, muito Rodrigo, giro. que moitas grazas Gostei tamén muito. a ti, porque, Obrigado, eu. como xa dixemos, tú velo desde outra perspectiva, pero estuvo moi ben tamén porque precisamente a perspectiva que nos dabas tú tamén nos facía ver a realidade, de alguna forma. Así que grazas por acompañarnos sempre e máis por acompañarnos tamén nesta semana tan especial e tan intensa. Obrigado, eu adorei. Obrigado. Foi muito giro. Pois nada, despedimos aquí este Evil Deluxe, como nos puña aí no chat. Pa semana, pois volvemos ao noso, que tamén estaba moi ben, que agora acostumbrámonos incrível. á festa, pero o noso tamén era unha festa, o quê? E temos que aprender a dizer os plurais, que ainda não começámos a aprender. Já estamos há muitas semanas para aprender a dizer Saber vulcão, desde cando levan vulcões. apuntados os plurais na xenda do Digo Chuveu. Levan meses, ainda non nos dimos. É verdade. Temos que ver. Temos que dar aí un pouco de Tem clase, chugueira, pero- tem chugueiras. Claro. Já aprendi. E temos que volver a cantar e bailar. Bueno, si aquí tamén facemos festa. Lai. Agora depois das tanchugueiras é fácil. Vais-me ver a cantar e a dançar aqui. Ui, que agora ninguém para. Ui. E aparte, vai ser moi guai porque che vou ir contando anécdotas do que imos vivir cos nenos nos colegios, porque imos estar aí de xira polos coles, así que, bueno, isto vai ser unha maravilla, Rodrigo. Acaba unha muito. festa e empeza outra. Isto Boa. é espectacular. É mesmo isso. Quero muito. Bueno, pois nada, agora sí. Veña, imos para a cama. Grazas a todos os que estuvestes na semifinal e na final e hoxe, grazas a todos os que nos acompañastes pois comentando isto, grazas Rodrigo, grazas a TVG por permitirnos facer isto e nada, vémonos o mércores que ven. Vale? Sim, senhora. Muito obrigado por tudo. Foi muito giro. Esta aventura das tanchugueiras. Foi. Pois veña, un beijo para todos. Chao, Tchau.